Abstención. Si, eu pola miña parte, que sabe. Ah, que non ten isto, non? Xa está encendido, sí. Que estaba preguntando a Juan Carlos precisamente, eu non recibí, iba a preguntar entonces se consulta vos arquivos e tal, porque ¿dónde está eso? A mí non me chegou nada das grabacións ni nada de eso, me tería que chegar ou como No, vai? Lo vamos a entregar mediante un pendrive, ¿eh? Sí. Sí, que se le entregó a la gente que fue viniendo cuando lo tuvimos Ah, listo, vale. que es a Vale, partir del iba a día preguntar 17. entonces se Sí. consultaba. No, ahora ya vamos a tener unos pendrives de intercambio, cada uno de nosotros uno, ya lo tiene Marcos. Sí, eu os pendrives sí que teño, pero non con eso, porque o levei por culpa dos orzamentos, pero non por culpa de eso. Claro, pero lo habrás llevado con los asuntos de la comisión informativa, entonces, ¿no? Sí, De la de Facenda, ¿no? Claro. Sí, hay un pendrive que estamos ya haciendo, que Marcos tiene a vuestra disposición, con el acta, los acuerdos, la parte dispositiva y con todo el archivo audiovisual de la sesión, ¿eh? Vale, sí. Ah, era. Ahora lo que voy a hacer a partir de esta, en cuanto esté lista el acta, que estará lista esta semana, yo os iré llamando y ya, cuando vengáis, ya os lo vamos grabado sin esperar a la siguiente convocatoria, para los que tengáis con mucha antelación, Vale. ¿eh? Vale. No, porque como non recibí, iba a preguntar en dónde consultaba. No, pero ya nos vamos a encargar nosotros, Cómo ¿eh? funcionaba. Vale. No, es que el sistema, cualquier transferencia a través de un correo electrónico no es posible, pesa muchísimo. Entonces, ni nosotros nos va a permitir enviarlo ni a vosotros descargarlo. Entonces, Vale. lo vamos a hacer mediante, venís al Concello y mediante el sistema de Vale, y entregaros el pendrive, ¿eh? Y Que ya está, ¿eh? Perdón, a maiores de eso, calquer veciño ou veciña que queira consultar eso, que canles se van a ofrecer para que poida facelo? Eso ya escapa de mis competencias. Sí, bueno. Cando se pueda subir a ver si a páxina web ou ben se hai que adaptala para que se poida subir. A intención é subir todos os vídeos á páxina web, que é o lugar oficial onde deben estar. Vale. Perdón, unha pregunta sobre o arquivo audiovisual. É un arquivo igual que a acta dos plenos, completamente de acceso público? El archivo de O arquivo audiovisual. No, de acceso público a través de la página web. No, nosotros no tenemos un sistema de arquivo público, o sea, de acceso público todavía. O pregunto porque, é dicir, nós estivemos tratando de publicar todos os plenos que gravábamos, algo que tuvemos algún problema técnico para poder gravalos, e si se grava o Concello, podemos publicalos ou podemos publicalos nosotros en vez de gravarlo, de facer unha duplicidade de grabación. No entiendo, la mitad de las cosas no las oí bien. Vale. Pregunto, para non ter que facer unha duplicidade na grabación, como facíamos nosotros e publicábamos na nosa páxina web, si hai algún problema que publiquemos nosotros no caso de que o Concello non poda publicalo. Ah, que vosotros podéis hacer lo que queráis, eso, pero eso no es una cosa, digamos, Vale. del Concello. No, preguntaba si era público, igual que son as actas dos plenos. Público, sí, es público, Igual, claro. igual que as actas dos plenos. Sí, claro, sí, exactamente, sí. No obstante, la idea es, a medida que tengamos la capacidad suficiente en nuestros servidores, es que eso esté ahí publicado con un acceso público, evidentemente, que es lo que preguntabais antes, me parece, ¿no? Sí, ya estamos trabajando sobre eso, ¿eh? Sí, en el momento en que se pueda, eso estará ahí, tanto la parte dispositiva como todo el archivo audiovisual, ¿eh? Un enlace y la gente entrará y lo consultará libremente, claro, salvo alguna cuestión que pueda ser de índole, digamos, confidencial, tal y como marca la ley de bases de régimen local, que son las excepciones, ¿eh? Bien, punto segundo, de acción de conta dos decretos de alcaldía, desde el número 2 hasta el número 13, 2021, que están a disposición de los corporativos en el expediente de la sesión. Punto tercero, aprobación de orzamentos ano 2021, dictaminados por la Comisión Informativa de Facenda e Contas de 17 a 17 de marzo de 2021. Son uns orzamentos elaborados técnicamente no momento de incertidumbre. Temos que ter en conta que a pandemia sigue aí, a amenaza do COVID sigue continuando, hai un incremento importante, casi dun 3% na partida. É certo que ao presentalo, a estas alturas do ano, por moitos xa sabemos Os recursos que nos poden chegar, a principal partida é a de asistencia a domicilio, prácticamente chega a 1 millón de euros, prácticamente porque temos unha cantidad moi importante de personas maiores que necesitan asistencia, pois, do SAF. Este ano, como novedad, a maiores temos pois, unha axuda de Diputación, que tamén está incluído nos orzamentos, de 80.000 euros para a contratación de personal, e outra serie de inversións, que son basicamente as de anos anteriores, con dúas características que non entraban nos orzamentos de outros anos. Unha delas é as axudas para deportistas individuales, que son necesarias e, por tanto, todo se vai en concorrencia competitiva, e outra é a axuda a comedores e madrugadores. Son as axudas necesarias para os nosos colexios para intentar que os veciños de Neda teñan os nenos nos seus colexios, que poidan, pois, ir a traballar e que eso sea, pois, compatible co que os nenos permanezcan no Concello. No resto do orzamento, as previsións de ingresos están feitas basicamente en función de anos anteriores. Tamén hai un incremento importante en recadación do ICIO. Estamos vendo que, bueno, pues, derivado da pandemia ou de outras circunstancias, que eu creo que todo está axudando, pues, o Concello está dando bastantes licencias, estánse resolvendo, ademais, aquí hai que agradecer aos técnicos pues, a rapidez para resolver as mismas e que veciños da comarca poidan vir residir a Neda. E, bueno, a vosa disposición todos os datos que tal como os trasladou, pois, intervención a Secretaría, e creemos que son os orzamentos que podían ser máis expansivos, pero dado a situación que nos encontramos, pois está aí. Son inversores en canto temos cantidades importantes para executar e prevemos tamén, pois, dado que as contas do ano pasado xeneraron un remanente de tesorería, pois, para poder executar obras, vamos a intentar ao largo do ano tamén facer, pois, utilización de parte, pero con moita prudencia dada a situación do COVID, para poder facer máis inversións. Eso, basicamente é así. Non va. Eso, perdona. Ahora. Bien, el presupuesto es el acuerdo plenario más importante del año, porque es la plasmación de números del proyecto del Gobierno para Neda. Y si un año es importante, es este, en medio de una crisis sanitaria, económica y social. Por eso lo primero es que llega tarde. En el mejor de los casos habremos perdido 4 meses para administrar los recursos de todos los nedenses que pagan sus impuestos y esperan una buena gestión de sus recursos económicos para salir de la crisis y mejorar su bienestar. Están ya aprobados el del Estado, el de la Xunta de Galicia y el de la Diputación. No sabemos a qué se estaba esperando para aprobar un UNEDA. En plena pandemia transcurrieron 2 meses sin integrar ni una comisión de Hacienda ni ninguna otra. Parece que para el Gobierno los vecinos de Neda deben de ser algo secundario. Lo que nos traen hoy no es un presupuesto, porque esto sería si ustedes hicieran bien su trabajo y trajeran al Pleno hace 6 meses este documento, que es lo que dice la ley. Pero están a sus cosas, a sus temas, y cuando les queda algo de tiempo parece que se preocupan por el presupuesto de Neda. Pues se trae un possupuesto. Neda y sus vecinos perdieron 6 meses por su falta de gestión, lo que se agrava porque el mismo alcalde y gobierno que tenemos hoy lleva desde el 2018 sin aprobar el documento más importante del año. Perdieron el año 2019, el año 2020 y un tercio del año 2021. En cambio, a todos los vecinos de Neda se les hace cumplir con la ley y hace que paguen prontamente sus impuestos, pero el gobierno incumple en sus funciones. Bueno, lo segundo es que estamos ante un presupuesto poco ambicioso para afrontar la salida a la pandemia. Cuando todas las administraciones saben que deben hacer un mayor esfuerzo para afrontar la era post-COVID y ayudar más a los vecinos, autónomos y empresas, presentan un presupuesto prácticamente idéntico al del 2018. Parece que para usted nada pasó durante estos 3 años que lleve a cambiar las cuentas. Unas cuentas de 4,8 millones de euros con una subida algo ficticia de 2,28, porque si descontamos la inflación desde el 2018, el presupuesto prácticamente no sube. En tercer lugar, está Están totalmente equivocados con la prioridad del gasto público. Bajan la inversión más o menos un 30% cuando deberían ayudar a la economía y desarrollar un proyecto de transformación para que Neda crezca. En cuarto lugar, suben los impuestos, los directos, indirectos y las tasas. En el peor momento económico, usted decide castigar a todos los vecinos con una subida de impuestos. En quinto lugar, por su gobierno del PSOE en Madrid, tenemos que devolver parte de la participación de ingresos del Estado de los años 2008 y 2009, por un importe de 18.000 euros. Por último, quería agradecer el trabajo de nuestros funcionarios del área económica para que nuestro Concello cuente con una estabilidad presupuestaria, si bien, tal y como figura en el informe de la intervención, desconocemos si la suspensión de las reglas fiscales no impiden que se puedan establecer nuevas obligaciones. Pero así está el país. Nosotros creemos en un presupuesto presentado en plazo, que priorice a los vecinos, que baje los impuestos y que haga de la gestión un mejor servicio a los nedenses. Por eso no podemos aprobar un presupuesto que apuesta por todo lo contrario. Votaremos que no este proyecto que nos traen tarde, mal y arrastro con tanto retraso. Bueno, pues por parte del Grupo Socialista queremos manifestar que nos encontramos ante un presupuesto que se elabora en atención a las actuales circunstancias de pandemia. Se presenta ahora el presupuesto, lo que no quiere decir que en este año de pandemia se haya desatendido absolutamente ninguna necesidad social. No entendemos, se dice que sus vecinos perdieron por su falta de gestión. No sé cuál es la falta de gestión. El presupuesto en el que hemos podido destinar todas las partidas necesarias a servicios sociales es un presupuesto nuestro. Se incrementan, se suben los impuestos. ¿Qué impuestos han subido? ¿Pero qué impuestos? No sé de qué se está hablando. Y no se han celebrado comisiones. Sí se han celebrado comisiones. Sí, se han celebrado comisiones. En resumen, entendemos que es un presupuesto que lo que atiende fundamentalmente son las necesidades básicas. Hay un incremento notable en gastos sociales. Es un presupuesto que cuando este equipo entró en el gobierno hace 5 años, para gastos sociales había aproximadamente 300.000 euros y se ha incrementado a más de 1 millón de euros en este presupuesto y en los presupuestos anteriores. Se atendió, se incrementó los gastos de emergencia social, se incrementó hasta límites increíbles la asistencia del SAF, hasta tal límite se incrementó que somos el primer concello de La Coruña de menos de 20.000 habitantes, es decir, nos estamos comparando un concello de poco más de 5.000 con concellos de hasta 19.000 habitantes. Somos el primer concello de La Coruña en atención del servicio, atención a las familias, porque es nuestra prioridad, las necesidades básicas de los vecinos, sobre todo de los más desfavorecidos, y la atención a nuestros mayores. Y, visto el presupuesto, atender a estas necesidades que consideramos básicas no impiden que se pueda seguir presupuestando otras necesidades, que son obras, servicios, cultura, conciliación. En resumen, entendemos que son unos presupuestos que garantizan una gestión eficiente y con el beneficio del ahorro generado en ejercicios anteriores, que está cuantificado en la cifra de remanente de tesorería, y sin ninguna deuda bancaria, porque este gobierno ha cancelado la inmensa deuda bancaria que nos dejó el gobierno del PP. Un presupuesto que entendemos que responde a una gestión saneada e efectiva, y simplemente me voy a remitir a las cifras de este presupuesto, a las cifras de los presupuestos anteriores, porque lo que tienen las cifras es que no mienten. Gracias, Ana. Gracias, Eduardo. Bueno, está contestado realmente tarde. Se podemos decir que nosotros pretendíamos no ano 2020 e xa estaban redactados os orzamentos, simplemente que a pandemia nos colleu. Os presentamos cando temos as partidas máis que, vamos, xa, se non comprometidas, pois máis ou menos sabemos certamente e como rematou o ano anterior para ter seguridade, sobre todo porque a atención a maiores e dependientes é necesaria e sobre todo porque as previsións teñen que ser os máis acertadas posibles. Creo que no da subida de impuestos os equivocades, non hai por ningún lado ningún tipo de subida. Si había no ano 2015, non estabas ti, estaba o teu compañero. compañeiro, e de feito tuvo nas esa subida do 50% do valor catastral que se pretendía, e nas reglas fiscales che podemos decir que o ano pasado se cumpriron. Realmente non se cumple no ano 2019 non por intención do goberno de querer gastar máis, sino con dous apartados concretos que xa explicamos varias veces. Por tanto, non compartimos o que decides, pero bueno, é a postura de cada grupo. Por tanto, non sei se quere rebatir algo máis. Nada. Ben, pola parte do BNG, bueno, en primeiro lugar, decir que efectivamente coincidimos en que, bueno, os orzamentos veñen tarde, poderían estar feitos xa dende hai, pois, un par de anos, efectivamente, levábamos en 2018 uns orzamentos prorrogados, tens unha maioría absoluta máis que suficiente para elaborar uns orzamentos novos, e penso que sí é certo que foi un traballo que se foi deixando porque, bueno, se podía seguir traballando igualmente cambiando partidas, como se foi facendo hasta agora, e, bueno, que veñen tarde, pero, bueno, benvidos sexan, en todo caso. Por outro lado, decir que, bueno, destacar e, bueno, sí que é certo que valorar a parte social destes orzamentos, coincidimos e, bueno, evidentemente, defendemos que sexan que este aumento en gasto social respaldado en, bueno, gran parte por outras administracións, como pode ser no caso da Diputación, e, bueno, destacar a necesidade das circunstancias actuais, como todos sabemos, estamos vivindo unha pandemia e certamente, pois, os orzamentos teñen que ir acorde coa situación que estamos vivindo agora mismo, que é totalmente excepcional en todos os sentidos. Comprendemos a rebaixa en certas partidas, como pode ser en cultura, deportes, etc., porque é certo que non se sabe como, bueno, pues como vai ir derivando a situación, nin o que se vai poder facer, nin o que non, pero ao mesmo tempo tamén temos unha parte importante de crítica sobre estes orzamentos, e é que, bueno, a pesar de falar dun orzamento de 4 millóns e pico de euros, siguen sendo uns orzamentos para, baixo o noso punto de vista, pouco ambiciosos e de mero trámite e de gasto corriente e de pouco máis. Ainda destacando a parte social, repito, que me parece fundamental. Lamentamos que non aparezca nestes orzamentos, a pesar de que anualmente sí se está gastando unha parte importante de cartos públicos en facer campañas para revertir a situación actual do noso Concello, que é esa perda de poboación que temos e que é moi necesario, que necesitamos gañar poboación. Se está gastando unha parte importante de cartos anualmente en campañas publicitarias, pero, sin embargo, nos atopamos unos orzamentos onde non aparece absolutamente nada dedicado ao Plan Xeral de Ordenanza Municipal, un documento que, baixo o noso punto de vista, sí nos permitiría medrar como Concello, porque todos sabemos que hai moitísimas zonas do Concello bloqueadas con esas normas subsidiarias no século pasado, que en moitos casos, pues, sí están obsoletas e que deberíamos de adaptar á nova realidade que vivimos. Para nós o plan xeral sería, pues, un revulsivo de cara a intentar gañar poboación e poder facer de zonas inservibles a día de hoxe no noso Concello, pues, facelas habitables para traer poboación, que é o que estamos buscando. Notamos, evidentemente, unha falta total de inversión. A inversión se ciñe aos da Diputación, asfaltado, como ven sendo habitual nos últimos anos, e nada máis. Pensamos que hai outras cousas en que invertir, como por exemplo un centro de día, algo que, bueno, nos defendimos sempre, vos defendíades no vosso programa electoral, e non entendemos como non se aproveita un orzamento, pues, para presentar unha partida abocada, pues, inicio dun estudio para o centro de día, inicio de merca de terreos, sei que non vale ningún terreo dos que o Concello ten disponible, o sea, botamos moitísima falta que aparezca eso, pues, porque é un punto tamén que cubre unha parte moi importante de necesidade que ofertar aos nosos veciños no eido social. Temos unha poboación moi avellentada, como a maioría dos concellos da comarca, e, pois, penso que debemos de ser o casi o único concello da comarca que non temos nin centro de día, nin privado, nin público, nin nada parecido. Entón, pois, é certo que me parece, pois, un despropósito que non se inclúa nos orzamentos unha partida dedicada, por lo menos, a iniciar este trámite. O tema da xuventude, vamos a ver, bueno, isto é, a xuventude é a grande olvidada neste Concello históricamente. Sempre hai unha falta total de inversión e de non só de inversión, que inversión poderíamos estar falando, pois, dun centro de xuventude, dunha zona de esparcimento para a xuventude, incluso de, pois, formación, cursos, bueno, etc. etc. É algo que históricamente non entendo por qué está moi olvidado no noso Concello. Botamos tamén en falta que non vos acordades absolutamente para nada de intentar facer uns orzamentos participativos, como se intentou nos anteriores e finalmente tampouco se levou a cabo. Eu formaba parte naquel momento do goberno e sei, o sea, pola miña parte, houve esa intención, finalmente non se levou a cabo. É algo que vos tamén defendedes, polo menos de palabra, e tampouco nesta ocasión se está facendo. Xa sei que tedes contacto cos socios veciñais e sabedes o que a xente necesita, pero bueno, uns orzamentos participativos se poden artellar de outra maneira, dando participación non somente xa a xente que pertenece ás asociacións de veciños. Falta nos orzamentos unha partida dedicada á eliminación de barreiras arquitectónicas. Recordo que aprobamos unha moción presentada polo grupo, por mí mesma, polo grupo do BNG, neste pleno en 2019, en, non sei, outubro, novembro aproximadamente, donde un dos puntos da orde do día decía, o sea, do orde do día, perdón, un dos puntos dos acordos decía que para garantir o anterior se refire á eliminación transversal de barreiras arquitectónicas, o segundo punto decía que para garantir o anterior os orzamentos anuais contarán cunha partida específica de eliminación de barreiras arquitectónicas acompañada dun estudo técnico e asesoramento de entidades expertas nestes ámbitos. Esa partida non aparece en ningún punto dos orzamentos e foi algo que aprobamos todos por unanimidade e todos estábamos de acordo neso. E que máis podo decir dos orzamentos? Bueno, vexo que tamén non hai, podería, xa sei que poden incluído no gasto social e tal, pero bueno, tamén se bota en falta unha partida previo estudio, evidentemente, para poder dotar de axudas, algo que decides que non, o Concello directamente non pode dar axudas directas aos sectores máis castigados por esta pandemia, pero bueno, vexo que noutros concellos sí que se está facendo, entendo que non ilegalmente en todos, algunha maneira haberá de facelo legalmente, entón, bueno, algunha partida dedicada nese sentido tamén. Logo, bueno, isto xa podería entrar no seguinte punto, que, bueno, a supresión da plaza de policía local para dedicar os fondos á escola infantil. É certo que a escola infantil, evidentemente, é un punto moi ao noso favor para gañar poboación e un servicio primordial para ofrecer ás familias que residen en Neda e as que poidan vir, pero, bueno, non me parece tampouco de recibo escoller entre seguridade e escola infantil, me parecen moi necesarias as dúas cousas. E, bueno, por lo demais, nada máis, decir que no espírito dos orzamentos comprendemos que son adaptados á circunstancia excepcional da pandemia que estamos a vivir. Botamos en falta o que comentei a toda agora en tema de inversión, un revulsivo para o noso Concello, algo distinto, algo que nos axude efectivamente a medrar como Concello e, bueno, por tanto, e destacando a parte social dos orzamentos, algo que defendemos, o noso voto vai ser unha abstención. Moitas grazas, Cris. Tarde, no ano 2019, que estaba no goberno, non se fixeran para non comprometer o equipo que salía das eleccións, era en maio, por tanto, esa era a intención, eran 4 meses prácticamente o que se executaba, e no ano 2020 che podo dicir que sí que estaban redactados, pero que nos colleu o tema do COVID e decidimos, dado que non sabíamos as previsións do ingreso nin que podía pasar, por eso se decidiron, pois foise pospoñendo, e de feito houve un confinamento da población desde o 14 de marzo prácticamente hasta xuño, e eso foi unha das cousas. Inversións, aquí se contemplan bastantes inversións, non todas que quixéramos, pero tamén podemos decir que vamos, dado o remanente de tesorería, intentar invertir, pois, uns 200.000 euros dese remanente, porque as contas están saneadas e, por tanto, esas son as cousas que se pretende facer. Tamén buscar financiación a maiores, porque temos un problema importante do centro de día co que compartimos contigo e con todos os grupos, eu creo que todos os grupos compartimos que é necesario, pero temos un problema de saneamento importante. Todos os días estamos vendo que temos, pues, en determinadas zonas problemas de filtracións e estamos facendo o proxecto desde Xuria hasta o Basteiro. O do Basteiro hasta a depuradora xa está feito, e de feito tuvemos un requerimento a semana pasada e estamos con el para poder executalo, e pois son, podemos decir que prácticamente 2 millóns de euros o que temos que invertir aí. E tamén contamos con un plan adicional da Diputación, un POS adicional que poden ser máis de 100.000 euros, e, por tanto, esperemos que ao largo do ano, entre modificacións e o que nos poida vir vendo, pois, que queremos invertir, por tanto, totalmente de acordo. No Poxón si aparece unha partida de 28.000 euros, o que queremos aí, e reiteramos reiteradamente a Xunta de Galicia que por todas conteste estes nove informes que son necesarios para poder elaborar. Por a nosa parte, ahora mismo estou convencido que a concelleira e o equipo de goberno e todos os que estamos aquí queremos elaborar ese plan canto antes e poder aprobarlo. Creo que é unha prioridade para todos e nos presupostos si aparece, seguramente se pasou. No tema da xuventud, pois, bueno, pois hai cousas, de feito, a día de hoxe están en obras, máis que xuventud, pois hai os nenos, máis nenos, se están facendo os aglomerados dos parques do Galeón e do Principiño, hai que seguir facendo inversións, e en barreiras arquitectónicas sí existe, ainda que non hai con partida específica como se contemplaba, sí existe, porque, bueno, pues, por a forma de elaborar os presupostos, date conta que en estes momentos temos 80.000 euros para a contratación de sete albañiles durante 8 meses, que na imensa maioría dos casos, como se fixeron nos últimos anos, pasou eso, no ano que se aprobara aquela moción, bueno, pues, que era necesario, pues, tamén había habido 40.000 euros da Diputación, que tamén se fixo, pues, determinadas rampas e eliminación de barreras arquitectónicas, non solamente nos viales, senón tamén na Casa de Cultura, en moitos sitios. De feito, a primeira obra que pretendemos facer, tan pronto entre, é a adaptación no Colexio San Isidro, unha adaptación é unha reforma, pero para entrar por este neno que temos e tan necesaria, porque vamos a actuar por aí e creo que é entre todos. E no que respecta á axuda de autónomos, dicirvos que si nos deu autorización, todavía pois non pude porque, bueno, a comisión tiña que ser lunes e foi o miércoles, si nos deu autorización da Xunta de Galicia, por tanto, eles entenden que, dada a situación de pandemia, non necesitamos autorización sempre cando respetemos, pero non solamente iba esa pregunta, iban dúas. Unha, si se podían facer, e a segunda parte é como se van a dar, que colectivos, que cuantías. É importantísimo eso, sobre todo para que vai dirixido, sobre todo, porque, bueno, pues, creemos que vai dirixido ás persoas máis vulnerables, sobre todo máis afectadas, e a segunda parte de todo isto, non? Como se vai a facer, porque tamén é verdad que as axudas a través de minimis tuveron unha facilidade de tramitación que non teñen as que se tramitaron a través da Diputación, de incluso moitas persoas quedaron fora pola tramitación, pois, bueno, por determinadas circunstancias en concreto, en algún caso por mala tramitación. Pero, bueno, agradecemos o tono e esperamos poder continuar. E no tema de participativos non se podía este ano pola situación, realmente este ano era moi complicado, de feito, o fixeron os técnicos pues, técnicamente moi ben, con catro directrices que eran a mellores, onde unha delas estaba ti, que era o tema de comedores madrugadores, a bolsa de deportistas e o resto, pues, é a aportación do que vamos recibindo de todos cada día. Coincido en parte co aquí exposto por parte da miña compañera do Grupo Mixto con respecto á participación. Como todos estes anos, sigue sendo nula. Este ano tedes a disculpa da pandemia, pero os anos anteriores que non houbo pandemia tampouco se fixo nada. Cando entramos alá por 2016, cando se presentou o primeiro orzamento, Ignacio Cabezón xa che dixera que el organizaba los suyos y vosotros organizabais los vuestros, e vexo que esa máxima sigue vixente a día de hoxe e non se cambiou en absoluto. O tema das barreiras arquitectónicas, evidentemente non vai esa partida, pero en un orzamento que sí que a houbo, ao final acabache desviando esa partida para asfaltados, que é o libro de ruta do goberno. Despois, entrando a analizar un pouco máis o que é o orzamento en sí, vemos que descende o capítulo 1 de personal para dedicalo, por exemplo, O aumento do capítulo 9, pagos de asistencias a órganos de goberno, que xa representa un 13,5% deste capítulo de gastos e ascenden neste presuposto que acabades de presentar a 155.000 euros. Debe ser para non ter que facer, como o ano pasado, unha modificación de crédito de gastos de persoal para aumentar esta partida. Incidindo na modificación de crédito, saliche un día na prensa dicindo que non se presentaban antes porque non queríades precipitarvos á hora da presentación, pero levamos comprobado estes anos que vivides na permanente modificación de créditos. No de 2020 houbo máis de 350.000 euros en modificacións de créditos entre partidas. Entonces, é dicir, estamos traendo aquí ahora un presupuesto que vemos que o ano que ven, desto que se presenta aquí, a maioría vai estar cambiado. O cual non me dá credibilidade ninguna. Fixemos outro día a proposta de aumento no límite da renta per cápita para a concesión de as axudas que están establecidas nas bases de execución. Estaban ahora mismo en 400 euros, de ampliarlo polo menos hasta a metade do salario mínimo interprofesional. Non sei se tedes previsto telo en conta neste momento ou non. Evidentemente, o que falou Cristina no centro de día, sí que estamos de acordo, que é unha necesidade básica, pero unha partida importantísima é a falta dun plan de vivenda, que eso sería o que sí que traería xente a Neda. Estamos vendo que día sí día tamén está xente vindo a mirar de poder alugar algún tipo de vivenda, algún tipo de. Non hai maneira. Esta xente nova que poida vir, que traiga nenos pequenos, son as que van ao final a fixar poboación aquí en Neda. E non hai nada ao respecto tampouco neste orzamento. E o mismo de un plan non a corto plazo, de decir, vou a tapar o bache este que se me presenta hoxe, sino un plan a longo plazo de mantemento de infraestructuras do Concello, que tampouco vemos neste orzamento. E, por suposto, ainda que anunciache outro día na comisión de que acababa de chegar esta autorización, non vai tampouco unha partida en ese sentido de poder conceder algo. O cual, evidentemente, por todo isto, nós non podemos votar en contra, ainda que sí, estamos de acordo en que aumenta o gasto social, seguramente con partidas que veñen de outras administracións, sobre todo, pero non podemos estar a favor desto que presentades. Gracias, Juan Carlos. Neste tema da participación, pues, como entendía da súa maneira, no que respecta aos dos últimos anos era prácticamente imposible o ano pasado, este ano. No que respecta ao anterior, pues, estamos recibindo cada día os vosos grupos de vosotros, e esas se trasladan. É verdad que en un momento determinado, pues, cando se elaboraron os orzamentos, había aqueles 40.000 euros que falaba con Cristina, pero que despois nos había concedido o primer ano que se concedeu aquel PEU da Diputación, por tanto, había habido 40.000 euros de Albañiles que utilizamos prácticamente ese ano para eliminar barreras arquitectónicas por todos lados, como se está facendo. Que hai que facer máis? Sí, temos problemas importantes no noso Concello, porque temos unha carretera comarcal donde as beirarrúas, as aceras son moi limitadas e moitas veces é complicado pois. No que se respecta aos asfaltados, se fai de todo. Estamos facendo os proxectos do saneamento tan necesarios e date conta que somos a única concello da comarca que non temos canalización en algunhas zonas da ría, que é un problema importante. Por lo tanto, estamos falando de máis de 2 millóns de euros e, de feito, xa se fixeron algunhas obras. Nos gustaría moito máis, pero sobre todo nos gustaría que as administracións en xeral foran moito máis áxiles á hora de conceder as autorizacións, como nos estamos vendo o proxecto de Basteiro Depuradora que, pues, se elaborou hai prácticamente un ano ou algo máis e seguimos todos os días, pues, con Aguas de Galicia con requerimentos e esta documentación, bueno, é complicado. No que respecta a órganos de goberno deste Concello, pues, eu sei que os parece moito, pero somos dos poucos concellos da comarca ou de Galicia que o alcalde non ten dedicación exclusiva e onde os concelleros que están traballando, pois, de lunes a domingo, porque eu onte pola tarde chamei a un deles para, e igual que chamamos a un vai a outro, pois chamei, non sei, chamei a outro, Pois estamos todos os días, e, por tanto, moitas veces incluso, bueno, eu che podo dicir que en algún caso concreto o líquido que lle queda fora dos gastos non chega a 5.000 euros despois de facer a declaración de renta. Por lo tanto, bueno, no que sea modificacións de crédito, si, eu estou convencido, e aquí podo equivocarme, pero si traemos os orzamentos hai 3 meses ou 4 estaríamos facendo modificacións de crédito á alza, porque serían incorporacións de crédito. Pero bueno, e no que respecta ás bases, dicirche que vamos, xa o comentábamos outro día, que intentamos aprobar os orzamentos agora, pero que as bases esperemos no mes de abril se poder traelas as modificativos e trataremos de incorporar todo o que técnicamente se poida, porque algunhas delas hai que corregilas. E no de autónomos, pois tamén, igual que comentamos na comisión informativa que falábamos antes, é que hai unha disposición da Xunta de Galicia a través do Fondo de Cooperación Local de conceder esas axudas, pero que queremos saber, ahora que xa podemos, e, por lo tanto, intervención xa ten os datos, a autorización para poder executarlo, temos que saber en que términos, a quen vai dirixidos, que colectivos, que cuantías, é dicir, porque, bueno, pues que todas as axudas que se deron en diferentes concellos, non todos, pero na inmensa maioría, a da PER reactiva sí, foron todos os concellos da provincia da Coruña, prácticamente todos, pues, é mellorable desde un punto de vista de xestión. Pero bueno, básicamente de eso e moitas gracias, non sei se queres dicir algo máis. No, está claro, as nosas posturas están claras, non son coincidentes para nada unha coa outra e nada máis. Gracias, Juan Carlos. Procedemos á votación, non? Sí. Votos a favor? Abstencións? En contra? Tres. Punto cuarto, expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos número 6/2021. Bueno, como todos os anos, desde aí, bueno, pues, con os novos criterios de intervención hai unha serie de facturas que se corresponden ao mes de dicembro que veñen decembro anterior, que veñen no mes de xaneiro, excepto algunhas de Securitas, que, bueno, por circunstancias que explicamos na comisión informativa, que era que as facturas estaban mal emitidas a nombre de, pois, dunha persona física que tiña que estar a nombre do Concello, pois, houve que retocalas, por eso temos que, en base ao novo criterio de intervención, pois, ten que ir a pleno, por tanto, traémolas porque as empresas que fixeron o seu traballo pois o fixeron correctamente e, por tanto, hai que pagalas. Procedemos. Procedemos. Queréis? Sí. Nada, nosotros nos vamos a abstener, hay que pagarlas y bueno. Sí, igual que dixemos outro día na comisión, a abstención, volvo a repetir as facturas estas de publicidade que veñen neste caso de Cadena Cope, de outra empresa, creo que da Televisión de Ferrol, igual que na primeira xa viñan tamén da Voz de Galicia, no reconocimento número 1. Non nos parece correcto que estean facturando, que sean sempre estas mismas empresas e que se lle estean tendo que recoñecer estes pagos desta maneira, simplemente, pero bueno, nos vamos a abstener. Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Punto quinto, modificación da ordenanza reguladora do prezo público da Escola Infantil de Neda para incluir a bonificación para segundos fillos, fillas e sucesivos. Dictaminado pola Comisión Informativa de Facenda e Contas. Bueno, es una modificación de una ordenanza porque así lo... Ay, perdón. Pues es una modificación de la ordenanza porque así se entiende por parte de los servicios económicos que hay que hacer la modificación para poder aplicar esta bonificación. De todas formas, sí que quiero decir que la regulación que, bueno, me imagino que la conocéis, la que realizó la Xunta de Galicia para poder incluir esa bonificación en segundos y sucesivos hijos, es una regulación, además de oscura y compleja, Es una regulación que no podemos ni siquiera, haciendo esta modificación, afirmar que garantice que esa bonificación se cubra al 100% por la Xunta de Galicia. Es que estamos en lo de siempre. La Xunta de Galicia saca, publicita bonificaciones, pero cuando vamos a la letra de esa regulación vemos que eso es ficticio, que es muy difícil, por no decir imposible, cumplir los requisitos. Y en este caso, además, esta regulación a quien más perjudica, curiosamente, es a las escolas municipales. Con las privadas no hay ningún problema, ¿eh? El problema lo tenemos las escolas municipales. Pero, en cualquier caso, si queremos optar a esa bonificación en el tanto por ciento que finalmente se pueda conseguir, pues es necesario y urgente modificar la ordenanza que traemos a pleno. Nosotros vamos a votar a favor. Es una bonificación que ya se está aplicando desde la Xunta, entonces estamos totalmente de acuerdo con ella. Sí. Nada, entendendo que é necesario modificar para adaptarse a isto, pues bueno, a favor tamén, evidentemente. Sí, nosotros tamén estamos de acuerdo en esta modificación que se fai agora, aínda que outro día na comisión que se tratou o asunto, onde presentamos a posibilidade de aumentar tamén os baremos aí para facer a modificación. Sei que dixeches que podes facer máis tarde, pero bueno, nos parecería xa oportuno facelo neste momento, unha vez que se modifica esta normativa, facer todas as modificacións precisas. Votos a favor? Punto sexto, suspensión da aplicación da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola ocupación de terreos de uso público con mesas e cadeiras con finalidade educativa, tamén dictaminada pola Comisión Informativa de Facenda e Contas. Bueno, dado que ahora se dada a pandemia e as aperturas con as restriccións por parte das autoridades sanitarias, por parte dos servicios técnicos do Concello, pois se concedeu a licencia a todos aqueles locales hosteleiros que o precisaban. Antes non se cobraba ningún, pero ahora sí que xa hai unhas autorizacións e, por tanto, a partir de aí xa habría que, pues, pasar esas tasas que entendemos que non se deben pasar, porque xa bastante están fastidiados todo o sector como para encima agravalos con tasas. Non se cobraba anticipadamente antes porque non existía eso e, por tanto, ahora que sí teño a concesión, se fixo un bon traballo por parte dos técnicos nesa semana intensa para que puidera traballar as terrazas, pois entendemos que non se debe, non, hai que suspender esa tasa. Eu creo que sí se pode para sempre. Sí, nosotros estamos a favor, lo que pasa é que echamos de menos otras ayudas que parece ser que ahora que ya tienen permiso de la Xunta, pues se van a hacer ayudas directas que hace tiempo que reclamamos y que ya en la mayoría de los ayuntamientos se concedieron y se siguen concediendo, menos en este. Esperamos que ahora sí que ya empiecen a hacerlas. Bueno, totalmente de acordo en que se suprima esa tasa ás terrazas que, bueno, polo que sabemos ao día de hoxe ninguén estaba pagando xa. Solamente preguntar, como tampouco ninguén ao día de hoxe tiña licencia de terraza no noso concello, ou me equivoco, non tiña ninguén e se está regularizando esa situación. Vale, nada máis. Sí, nada máis que decir que estamos de acordo con esta cuestión, porque tamén xa era unha das cousas que, como dixen antes, temos pedido, e agora, pues, desta maneira, vemos que sí que se poden levar a cabo, parte das cousas que estábamos dicindo. Bueno, nos parece que estábamos acertados en aquel momento, pues seguimos de acordo, lo cual non vamos a decir nada máis en contra. Sí, non había, se concederon mediante decreto para poder empezar aquel día que se abreu para as terrazas, cando Eduardo, gracias, pero tamén era bon que a Xunta de Galicia, eu te entendo a decisión que faz, pero era bon que contestara a todos. A solitude do Concello de Neda foi no mes de xullo, Contestaron ahora no mes de marzo, pero encima non contestaron a todos. Queremos saber que criterios, como se vai xestionar e todo para que os técnicos, non é o capricho da corporación nin do grupo de goberno. É dicir, para poder optar a calquer tipo de axuda e dalas, hai que saber como facelo. Non nos vai a pasar, nos pasou con fisioterapia e podoloxía, onde pedimos, que se estaban dando, pero como non estaba a contratación, cando quixemos volver a sacar o proceso, pues, nos dixeron que non se podía facer porque era competencia impropia. Por eso os técnicos, e ademais dunha forma moi coherente, pidieron a información, solicitámola, pero todavía non temos os conceptos claros das cuantías, colectivos, de como xestionala, que sería necesario que a Xunta de Galicia nos dixera tamén a nós e ao resto das diputacións que tamén solicitaron para colaborar. É simplemente unha puntualización. Nada, solo decir que, por ejemplo, la Diputación de La Coruña ya lleva tiempo dando ayudas directas con permiso de la Xunta de Galicia, es una administración local, por lo tanto no debía haber ningún problema en que cualquier administración local hiciese lo mismo. De hecho, ayuntamientos incluso, ya no solo del Partido Popular, que podían, entre comillas, decir, vamos, esto nos va a dejar el Ayuntamiento de Ferrol, el Ayuntamiento de Ares, ayuntamientos que son de su grupo político, que están gobernados por el PSOE, llevan dando las ayudas hace mucho tiempo y no tienen ningún problema ni lo van a tener. ¿Cómo será? Pues eso, el grupo de gobierno tendrá que elaborar un plan para decir cómo quieren dar las ayudas, a quién y en qué cuantía. De todas formas, parece ser que la Xunta se ofreció a los ayuntamientos a gestionarle el reparto de las ayudas. Entonces, pues será cuestión de hablar con la Xunta y adherirse a ese programa. A eso nos referimos. Pedimos la información y no la recibimos. Y, por cierto, la interpretación y el reparto de cualquier fondo público depende de los servicios técnicos e intervención. Por lo tanto, a veces los criterios también varían. Eso también hay que tenerlo en cuenta. Pero bueno, sin más, procedemos a la votación. Votos a favor. Punto sétimo, modificación parcial da RPT para a creación dun posto de traballo, modificación de outro e amortización de dous, dictaminado pola Comisión Informativa de Asuntos do Pleno en sesión de 17 de marzo. Bueno, dada a situación que nos encontramos e as baixas e a Lei de Racionalización do ano 2012, pois nos encontramos que hai determinados puestos vacantes que incluso desde un punto de vista técnico, pois hai disparidade de criterios. Por lo tanto, nosotros o que propoñemos, unha das cousas, dado que temos 5 policías e neste momento o gasto social é moi necesario, pois amortizar unha plaza de policía e crear dúas plazas máis. Unha era a plaza do técnico de urbanismo. Nestes momentos, coa modernización de toda a administración, pois esa plaza que facía unha serie de funcións, en concreto pois, a comunicación de licencias, xa asumeu na súa totalidade o arquitecto municipal e, polo tanto, esa podemos dar un encaixe distinto, de forma que nesa nova plaza pois, a técnico, a persona que a técnico ou técnico que se presente poida facer outro tipo de traballos. Creo que bueno, podría vir calquer tipo de persona ou incluso de outras administracións para poder concursar. E outra é, dado o tema o problema que temos na biblioteca, crear amortizar a plaza animadora cultural e crear outra plaza de axudante técnico para que execute esa, para que se poña ao frente da biblioteca provisionalmente mentras non poidamos xa quitar esas plazas dunha forma pois decidida. Creíamos que cos presupuestos do ano 2021 aprobados no Parlamento xa se podría haber unha apertura moito máis grande. Vemos que ainda non está sendo tanto como nos din e, por lo tanto, eso que pretendemos facer pois, coa axuda dos técnicos. A ver, nosotros vamos a votar en contra porque no estamos de acuerdo con ninguna amortización de ningún puesto, y menos en estos tiempos que estamos viviendo y con la falta de seguridad que hay aquí en este ayuntamiento, tanto por parte de la policía local, porque son dos y no pueden hacer más, como por la Guardia Civil, que están en precario también y son los que nos tienen que atender. Después tampoco apreciamos que se cree ningún puesto realmente, como dice la literatura, porque en el organigrama del Concello de Neda de puestos afectados Ya figura la plaza de técnico de modernización en gestión de la información. Entonces, lo que vemos sí que se amortiza una, pero no se crea ninguna porque ya está creada. Por lo menos aquí, en el organigrama que nos han dado, aquí figura la plaza y después en puestos resultantes lo único que se quita es una, pero sigue figurando la de técnico. Con lo que no entiendo entonces realmente dónde está la creación de una plaza. De todas formas, aunque sí que se crease, es una plaza, o sea, no se aumenta ningún puesto de trabajo. Se crea una plaza, pero no se aumenta ningún puesto de trabajo, porque si creas una y amortizas otra, no creas ninguna, se queda igual. Con lo que el Ayuntamiento de Neda no está ganando ningún puesto de trabajo. Y en cuanto a la modificación de auxiliar de biblioteca, tampoco vemos realmente cuál es la modificación, porque vuelve a estar la de auxiliar de biblioteca creada, la de coordinador cultural también, y en el programa resultante sigue estando lo mismo, coordinadora cultural y auxiliar de biblioteca, con lo que no apreciamos el cambio exactamente cuál es. Pero bueno, votamos en contra sobre todo por las amortizaciones, que estamos totalmente en contra. Sí, digo. Ben, pois a posición do BNG tamén vai ser en contra desta modificación da RPT. En primeiro lugar, falando do cambio de categoría profesional do posto de traballo que afecta a atención á biblioteca no futuro, porque esa plaza está vacante a día de hoxe, entendo, non? Se parece que se vai modificar a denominación, agora mesmo está vacante. Entón sería que se nun futuro se puidese convocar algún tipo de praza, ese sería para quen atenda a biblioteca. Entón, si estamos falando que se exixe que vai ser un posto de auxiliar de biblioteca, baixo o noso punto de vista, eso vai ir en detrimento do servicio. A todas luces se vai a facer un servicio peor e incluso se podería entrar no dilema que non sei exactamente agora mesmo como está, pero sí que sei que en algúns sitios hai ese problema, que se non tes, pois, unha persona, un bibliotecario ou bibliotecaria atendendo a biblioteca, pois, en lugar de biblioteca teria que ser unha aula de estudio, non unha biblioteca. E máis, bueno, a Xunta de Galicia nunha publicación donde fala da regulación das bibliotecas, pois fala de que unha biblioteca municipal ten que estar atendida por personal técnico cualificado e non evidentemente, pois, por un auxiliar de biblioteca. Por lo tanto, non estamos de acordo en que se faga esa modificación. Por outra banda, bueno, a plaza de técnico o sea, do administrativo que levaba as labores en urbanismo, a plaza de López, para entendernos todos, se amortiza ese e se crea outra para unha persona que veña de outra administración. Bueno, se amortiza unha, pero entendo que a situación queda igual. En canto á praza de policía local, evidentemente estamos en contra de que se suprima outra praza máis de policía local. Nos últimos 3 meses xa temos dous policías locais menos no noso concello, un concello a todas luces carente de seguridade nese sentido. Como ben decía Eduardo, por parte da policía local, evidentemente, con dous efectivos fan o que poden, pero sí que é certo que hai unha falta de seguridade no noso concello en caso de ser necesario, me refiro, non quero decir con isto que hai roubos a todas horas por aí, porque eso sabemos todos que non hai, que todos vivimos aquí, pero si é necesario a presencia dos policías locais, na maior parte do tempo non están, porque non están no seu horario de traballo. O estamos vendo agora co problema de, bueno, se dependemos do reforzo da Garda Civil, neste caso, pois tamén están baixo mínimos e estamos na mesma circunstancia. Estamos vendo especialmente agora mesmo co tema de terrazas, pandemia, interior, exterior, aforos, mascarillas, etc., etc. Todos sabemos que hai problemas entre os locais do noso concello, donde se incumpreu en algún momento a normativa vixente e evidentemente non hai policía local para velar por ese cumprimento. Por lo tanto, pode supoñer un risco para a saúde pública neste caso. Entón é algo que estamos desatendendo, está desatendido a día de hoxe porque non temos efectivos, pero ainda por riba nos cargamos outra praza máis para seguir baixando en temas de seguridade. Por lo tanto, estamos totalmente en contra desto. Si é certo, como ben decides no vosso informe, que na situación que quedamos se cumplen os mínimos exigibles pola lei, por lo tanto, non hai ningún problema. pola lei, que neste caso no noso concello pois nos exixe pois, ter un oficial e dous gardas, pero tamén é certo que a Unión Europea, por un lado, recomenda un ratio de 500, un efectivo por 556 habitantes e a FEMP de 600, un efectivo por 667 habitantes. No caso do noso concello serían 7,5 policías, que non cumprimos nin de lonxe e a este ritmo cada vez menos. Entón, por lo tanto, estamos totalmente en contra desta modificación da RPT. Sí, coincido en casi todo o que acaban de expoñer aquí, por non repetirme outra vez en ese sentido. Non vou volver a decir, pero bueno. Quería facer unha pregunta antes de nada. Se asegura ao 100% que van poder sair adiante tanto esta modificación de praza da auxiliar de biblioteca como a da amortización da praza de auxiliar administrativo de urbanismo para as creacións destas dúas novas que leva implícitas? Porque non está de momento, parece ser que no informe, na intervención, no informe da interventora, esgrime algún tipo de dúbidas sobre que poida sair adiante ou non, o cual non nos veríamos entonces, non quedaríamos con tres prazas menos xa, se ao final non autorizan a que se leven a cabo estas modificacións. E no respecto a amortizar plazas, eu neste momento que nos atopamos vexo un fracaso terrible na xestión, cando o emprego é precario a niveles exaxerados, e unhas prazas ben dotadas, ben dignas e tal, que a propia administración pública opte por eliminar estas plazas. Entonces, evidentemente, estamos completamente en contra. Gracias, Andrés. Realmente seguridad neste Concello hai, e nosotros sempre apostamos porque creo que igual que se cambian outras normas habrá que cambiar estas para adherirnos ou xuntarnos igual que na comunidade, pois, aos municipios da zona norte da ría para poder compartir determinados servicios. Pero, mentras tanto, e dado o incremento importante da necesidade de servicios sociales, donde, pues, como decimos todos, que temos tantas personas maiores e os recursos están de aí, pois ter esas dúas plazas, realmente amortizamos unha nestes momentos. Non hai seguridade ninguna. A pregunta, Juan Carlos, de que eso vai salir adiante, porque despois desta proposta, e dado porque hai criterios diferentes nos técnicos e porque arrastramos unha lei de reorganización do ano 2012, donde, pues, nos impide contratar, porque o que nós e o que o equipo de goberno quere é de unha vez por todas contratar, e contratar técnicos que se poida, pois, a bibliotecaria, os dous operarios, todas as plazas. Eso é o que pretendemos. Si non se nos permite, porque a lei non permite en estes momentos, ou porque así se nos interpreta, despois igual mañá sale como o das axudas, que nos contestan pasado mañá dicindo que podemos empezar de unha vez por todas a proposta esta para levar á delegación do goberno, su estaba preguntando ao secretario para que nos autorice nestes temas, non? Só unha cousa que non te entendí moi ben. Dixeche que non había seguridade ninguna. Nosotros entendemos que sí, inda que hai un informe que no mismo informe feito de forma conxunta, pois pode haber, ten que estar autorizado esta proposta, se manda á delegación do goberno, a subdelegación, e aí son os que autorizan se isto pode ir adiante ou non é esta proposta definitiva, esta é a proposta que nosotros temos que levar porque a lei é para toda España e, por lo tanto, estamos sempre supeditados, pero están aquí os técnicos, tanto Secretaría como Intervención, para explicarlo, como se explicou na comisión informativa por parte do secretario municipal. Con respecto á plaza de que insistes moitas veces en que estades dispostos a contratar todas as plazas ou repoñer todas as plazas que se poidan, vou insistir no tema ese. Na plaza de administrativo de urbanismo, cando se produxo esa vacante, a lei de orzamento, a lei de acompañamento dos orzamentos permitía en ese momento que esa plaza se repuxera e non se fixo. Ademais, está reconocido no pleno, estaba reconocido no pleno que cumplíamos todos os requisitos que exigían en aquel momento esa reposición desa plaza. Non o fixeches en ese momento e agora nos vemos no dilema, no? Na necesidade de facer como esta media artimaña de amortizar para crear outra distinta. Entonces, que as contestacións antes. Por lo tanto, máis que debatido este tema, vamos a proceder á votación. Votos a favor da proposta. En contra. Punto octavo, resolución de alegacións e aprobación definitiva da ordenanza reguladora das actividades extractivas de madeira nos montes e espazos forestais do Concello de Neda. Asunto dictaminado pola Comisión Informativa de Asuntos do Pleno de data 17 de marzo de 2021. Bueno, pues esto simplemente se trata de dar resolución a unhas alegacións presentadas por Feamarga, a Federación de Serradores Federación de Serradores e Rematantes, que en este caso, pues, nosotros, pues, más que nada, pues, un pouco temos que decir, porque é prácticamente materia legal, entonces aquí pues, é o señor secretario que, bueno, pues, fai as interpretacións. Tuvo a ben de, o sea, en algunhas das alegacións, pues, incluídas a nova ordenanza e pouco máis, é dicir, xa digo, un tema legal e que nosotros, pues, prácticamente non entramos. Eduardo. Sí, nosotros vamos a votar a favor. Simplemente comentar que parece ser que los maderistas se siguen quejando de que sus zonas para cargar la madera que se las están cerrando los propietarios y que entonces que dicen que quieren que se les habilite otras zonas porque parece ser que ya prácticamente no les queda ninguna. Eso es lo que dicen. Simplemente decir, a meus oídos non chegou nada deso, nos penso por os meus compañeros tampouco. Bueno, si é un tema entre propietarios e maderistas, nosotros normalmente podemos entrar en sabios en temas particulares entre eles. O tema dos cargadores, que eu sepa non se suprime ningún, perdón, sigue habendo escaría e nada máis. Xa digo, nosotros non temos, polo menos pola miña parte, notificación ninguna deso. Se promueve o do Pouso non hai, como non se promueve ningún. Ali de Narabe de Boza, aquel está suprimido, aquilo que comprou Boza e vaiou todo con blocos de hormigón, ali non entra. Sigo dicindo, a ver, nese caso é unha propiedade privada, eu non teño nada que decir. Xa, pero... Se é unha propiedade privada o ayuntamento non ten, nin pode nin debe entrar, o sea que... A ver, entonces puxéchedes uns límites de tonelaje nas pistas, tedes que buscar unha solución aos maderistas onde van levar a madeira, porque se poden entrar cos camións a cargar nas caras nos sitios que había, agora están onde non poden entrar. Antes cargaban ali a nave de Boza, porque puxéchedes a señal á altura da nave de Boza, e cargaban ali a madeira, onde ia levar? Da zona aquela cola, e hai máis zonas. Creo recordar así por encima que na zona aquela, o sea, como a 100 metros máis ou menos, na gasolinera, é unha zona bastante grande para facer carga e descargar a madeira. Creo. Sí. Non me estou equivocando. Pero a propiedade aquela non é municipal. É a de Boza, é a de Boza. Xa, está dicindo que é privada. Non repetimos o mismo. A que estás nombrando ti agora tamén é privada. Penso que non hai máis que discutir. Ah, bueno. E agora, máis ti non, pero estás dicindo que hai a altura da gasolinera, aquilo é privado tamén. Ali pode levar e por outro lado non. Nada, a favor. Nada que decir. É unha ordenanza que o que pretende, independente destas temas puntuales que sí que hai que resolver e vamos a resolver pouco a pouco, xa está avanzado nese tema e todo o equipo do goberno, pois realmente o que se trata é de protexer as pistas, por tanto, vos vou dicir que, por si sale a conto xa como rollo que unha que destrozaron a Lana Xiras, falou de novo porque, bueno, foron de noite, prácticamente salían cos camións de noite que van, non me conto con isto, pero que van a empezar entre mañá e pasado a repoñer a que deixaron un estado lamentable. Tamén agora os camioneros son, os madeistas son listos, porque van cargando pola tarde os camións, salen por todas as pistas, por Anca, por Vila de Nelle, saben que non hai municipales e tamén van por estas. Eu os fixo. Procedemos á votación. Votos a favor? Que digas, perdón, Juan Carlos, perdón. Nada, incidir no tema ese da falta de control, evidentemente se establecen unhas limitacións de tonelaxe, pero Non hai que unir, se decía outro día, temos constancia fehaciente de que hai camións de máis de 30, máis de 40 toneladas que estuveron quitando madeira, todo aí na zona alta na Rabadeña por aí arriba, algúns salían hacia Neda, outros salían hacia Fene, e non hai que controle nada. Evidentemente que hai a fianza esta para amaño de pistas, pero bueno, que a todas luces son os destrozos que se poden facer son insuficientes, pero bueno, nada máis. A ordenanza é clara que teñen que facer a comunicación previa, depositar a fianza, todo se contempla aquí, e os que non fan, e os detectamos, pois vou dicir que si está requerido en todo momento pola Policía Local, porque tamén lle temos que agradecer que fora do horario de mañá ou de cando están, pois suele ir a... Bueno, procedemos á votación. Votos a favor da ordenanza? Abstencións? Último vez, moción do BNG sobre as movilizacións feministas do 8 de marzo. Ben, pois, bueno, primeiro decir que pasou o día, pero non a romería, é un pouco tarde, pero bueno, que cadrou así no pleno, cadraron así as datas, e, bueno, pois, unha moción que o BNG este ano, o ano pasado, incidíamos en cuidar que nos cuida, este ano, pois, incidimos en destinar máis recursos a inspeccións laborais para que velen, para que non se sigan producindo esas discriminacións de xénero nos postos de traballo. Igualmente que pedimos máis recursos para atención á dependencia, as mulleres, como todos sabemos, son quenes soportan na maioría dos casos eses cuidados a persoas que o necesitan, e polo tanto todo para que todo isto mellore e dignifique o traballo que están facendo todas estas mulleres, son precisos máis recursos. Bueno, nada máis que decir. Bueno, por parte del Grupo Socialista, evidentemente vamos a votar a favor de esta moción. Somos un partido con 140 años de historia, y 140 años de historia socialista son 140 años de historia feminista. Y la igualdad se forja con la educación y se forja principalmente con las leyes. Y simplemente no tenemos más que, como socialistas, remitirnos a la amplia legislación a favor de la igualdad y a favor, por lo tanto, del feminismo y de las mujeres a lo largo de toda la historia. Es lo que nos ampara, en eso creemos que hay que seguir sin duda, seguir ampliando y, por supuesto, tenéis nuestro voto favorable. Bien, nosotros sobre el acuerdo primero queríamos introducir la siguiente enmienda, que diría reconocer a todo el feminismo gallego por su impulso y trabajo en favor de la igualdad real, no solo en las convocatorias con motivo de las fechas significativas como el 8M, sino en su labor durante todo el año, así como a todas las trabajadoras que desde los recursos especializados hacen posible la mejora de las condiciones de vida de toda la sociedad gallega en general y de las mujeres gallegas y sus familias en particular. En lo referente a la inspección laboral del acuerdo 2, apoyamos la primera parte del acuerdo, que dice demandar al Gobierno Central el aumento de los recursos destinados a la inspección laboral y su transferencia a la Comunidad Autónoma Gallega. La segunda parte del acuerdo, relativa a impulsar la creación de un cuerpo específico de inspección laboral, no la vamos a apoyar porque no es viable al no estar permitida su creación por la legislación estatal. El acuerdo 3 sobre financiamiento del SAP lo vamos a votar en contra, porque según la ley del servicio de ayuda en el hogar es un servicio público de titularidad municipal, al que la Xunta ayuda en la financiación del mismo cubriendo la mayor parte de su coste. Para 2021 el presupuesto de la Xunta es de 83,6 millones, un 10% más que en 2020, siendo para la provincia de La Coruña aproximadamente 33 millones de euros. Con este aumento se pone a disposición de los concellos más horas para cuidados a mayores y personas dependientes que lo requieran. Más de 23.000 galegos son atendidos en la actualidad. En cuanto al cumplimiento de cofinanciación que marca la ley, el 50% de cada administración, el Estado está todavía muy lejos de cumplir con su parte, pese a que se incrementa en 45 millones su aportación para el 2021. En Galicia se invierten 400 millones en dependencia, de los que el 75% salen de la Xunta y el 24% del Estado. Aún así, se tiene un ratio de atención del 92%. Y si el compromiso del Estado fuese el que le corresponde, la atención se podría incrementar aumentando el ratio de atención considerablemente. Bueno, por parte do BNG non imos aceptar as modificacións que se propoñen, evidentemente, porque, bueno, corresponden a un titubeo de acepto o que di de mandar ao Goberno Central, pero non acepto o que di de mandar a Xunta de Galicia. A ver, ou estamos a favor de reivindicar os dereitos reais na muller no eido laboral, social, familiar, etc., etc., ou non estamos, independientemente de quen sexa o organismo que teña que sufragar os gastos derivados de todo isto. Por lo tanto, non vamos a aceptar eso porque entendemos que é unha cuestión política, nada máis. Eduardo, algo? No, nada máis. Juan Carlos. Sí, evidentemente estamos de acordo co que expresa esta moción e lamentamos que a estas alturas da vida que nos estamos movendo non teñamos que andar presentando habitualmente este tipo de cousas, pero bueno, vamos a votar a favor de. Sí, por parte del Grupo Socialista decir que nos vamos a votar en contra a la enmienda que propone el Partido Popular, porque vamos a ver, es la enmienda de siempre. Sí, pero no, no, pero sí, sí, pero no, no, pero sí. O se está o no se está. Y lo que está claro es que el Partido Popular no está. Quiero hacer una precisión respecto a lo que manifiesta el representante del Partido Popular. El SAF es un servicio municipal, evidentemente el SAF es un servicio municipal, pero quisiera saber yo quién tiene las dependencias, las competencias sobre dependencia. Lo tiene la Xunta y lo carga sistemáticamente en los concellos. Y los concellos estamos asumiendo una carga con el SAF que no nos toca. Caramba, para unas cosas las competencias son impropias, para otras también, pero da igual. Entonces no está absolutamente justificado. Y lo que está claro es que con la lucha feminista, con la igualdad y con los derechos de las mujeres, se está o no se está. Todos podríamos ampliar muchas cosas en esta moción, porque todos tenemos muchas más cosas que decir, pero lo que está claro es que se está o no se está, por eso vamos a votar en contra de vuestra enmienda. Vale, la enmienda que presento dice que estamos totalmente a favor en lo relativo. En lo que nosotros no estamos de acuerdo, creo que se entendió bien, es por ejemplo lo de la inspección laboral, que no es, por la ley estatal no deja crear un cuerpo de inspectores, y en cuanto a lo de ayuda, la ayuda en el hogar, es una competencia municipal, la Xunta está sufragando, ¿cómo no? La ley dice que es una competencia municipal, la Xunta está sufragando prácticamente más del 50% y el otro 50%, el que lo tenía que sufragar no lo está sufragando. Entonces se está cargando en los ayuntamientos, pero no por parte de la Xunta, que la Xunta está cumpliendo con su porcentaje. Tenéis que reclamarle al Gobierno central, que es el que está ignorando a los ayuntamientos en este tema, la parte que por ley tiene comprometida. Entonces no es que la Xunta no esté cumpliendo con su parte, Evidentemente, y además tú lo debes de saber, más del 50% del dinero que se gasta aquí en Neda viene de la Xunta, no viene del Estado, y tú lo sabes, y si no, ahí está el señor interventor y te lo puede demostrar, pero además claramente, simplemente se lo tienes que preguntar, Entonces, creo que no es justo que se diga que es la Xunta la que no está cumpliendo y la que es culpable de esta situación. Claro. Lo que yo pregunté es quién tiene las competencias en cuestiones de dependencia. Las asumimos nosotros, pero ¿quién las tiene? ¿Quién las tiene? Eso es lo que preguntaba yo. Y por otro lado, vamos a ver, la Xunta está pagando, pero ¿qué está pagando? ¿Qué cifras está pagando? ¿Cuánto está pagando por un servicio que hace años que no se corresponde ni en lo más mínimo a la calidad del coste real del servicio? Pero ¿cuánto está pagando la Xunta? Pero decir lo que se está pagando, decir lo que corre a cargo del ayuntamiento. Nos estás dando datos alegremente, pero ese dato lo he hecho muy en falta, ¿eh? Pues mira, está pagando lo que no está pagando el gobierno central, su parte, eso como mínimo. Y después, aumentando en caso de pandemia, por ejemplo, las horas también, o no las aumentaron. Sí. Ya no están. ¿Cuánto? Ya no están, pero volverán a estar cuando sea necesario, ¿eh? Como fue y como estuvieron ahí. ¿Dónde está el dinero del gobierno central que le dio a las administraciones locales para estos sectores? ¿Me lo quieres decir? Porque ese sí que no lo sabes, porque no existió ni uno, ni dos, ni tres. Exactamente, ese no existió. El dinero para la pandemia se le dio a las comunidades autónomas. Lo que no sé es dónde está el dinero de esta comunidad autónoma. A las administraciones. El dinero no lo sabemos. No, no lo sé. Pues el que se gastaron ustedes en ayuda no fogar, ahí, por ejemplo, está el que se le dio en ayudas a los hosteleros, a los autónomos, ahí está el dinero. Pues ahí no está la totalidad del dinero. Creo que eso está claro, que fuera de toda. No, lo que no está claro es que seguimos en pandemia y se ha retirado la ayuda al SAF. Y seguimos en situación de emergencia y seguimos en pandemia. Lo que no se puede justificar es lo que no tiene justificación. Pero bueno, de todas formas, estamos debatiendo una moción sobre el feminismo. Está debatido, más que debatido. Temos que votar as emendas. Votos a favor da emenda do Partido Popular? Votos en contra? Pero procedemos a la votación de la moción. Votos a favor de la moción? Votos en contra? Punto décimo, moción do BNG sobre a transferencia da AP9 a Galicia, tamén dictaminada por Comisión Informativa de Asuntos do Goberno. Bueno, pois, antes de pasar aos acordos que pretende esta moción, bueno, nada, poñernos en situación en algo que coñecemos todos os que aquí estamos. Estamos falando da AP9, é a autoestrada máis cara actualmente do Estado español, ten a concesión máis longa tamén do Estado español, agora mesmo unha concesión ata o 2048, mentre outras estradas do resto do país están quedando libres ou van quedar libres en breves, na nosa comunidade seguimos tendo esta autoestrada, que máis ben unha autoestrada é un atraco aos galegos e galegas que temos que pagar todos os días ou cando os utilizamos esas cantidades desorbitadas. Entendemos que é unha autoestrada que está máis que amortizada, logo de 40 anos de concesión, por lo tanto, supón evidentemente un importante negocio para a concesionaria actual e que nos está agravando e moitísimo aos bolsillos de todos os galegos e galegas. Dende o BNG pretendemos, e é unha loita que non nace agora mesmo, sino que levamos anos con esta teima, reivindicamos unha AP9 galega, unha AP9 libre de peaxes, unha AP9 con bonificacións moi importantes nos peaxes actuais, a eliminación de algúns peaxes tamén que existen a día de hoxe. Queremos tamén incidir en que, bueno, houve un acordo asinado co PSOE mediante o CAL, a cambio de mediante o CAL, o BNG apoiou a investidura de Pedro Sánchez como presidente. Ese acordo ata día de hoxe está sendo incumprido, por lo tanto reclamamos que se cumpla. Non nos vale, como vimos hai 15 días na prensa, que agora aparece pois, o ministro Ábalos, Tamá de Feijóo, vendendo que efectivamente se van a levar a cabo esas rebaixas, pero bueno, non gracias ao BNG, evidentemente, sino gracias a que o ministro se preocupou en deixar de agravar aos galegos e galegas con ese atraco ao que estamos sendo sometidos. E, bueno, por fin se puxo a falar co presidente da Xunta, Núñez Feijóo, e entre os dous, pois, por fin conseguiron que os galegos e galegas deixemos de sufrir ese atraco, deixando, evidentemente, unha maniobra clara e evidente política ao BNG a marxe de todo isto. Por parte do BNG non nos importa, evidentemente o que nos importa é o fin do que estamos pedindo agora e levamos moitos anos pedindo, que é conseguir que esas peaxes, perdón, se rebaixen, e polo tanto, pois, bueno, a moción o que pretenden, non sei se queredes que lea os dous puntos, os dous acordos que cita a moción, un deles é instar á mesa do Congreso e ás forzas políticas con representación nesa institución a aprobar definitivamente a a Lei de Transferencia da AP9 a Galiza no actual período de sesións e, punto número 2, instar ao Goberno do Estado a facer efectiva de xeito inmediato a rebaixa das peaxes da AP9. Nada máis. Bueno, por parte del Grupo Socialista vamos a votar a favor de esta moción. Estamos totalmente de acuerdo con que agilicen en la medida de lo posible la aprobación de la ley de transferencia de la AP9, todo lo posible dentro del trámite que hay que seguir. Pero es que de verdad, yo no sé cómo el punto segundo que ponéis en esta moción, no solo aquí en EDA, es una moción que se está presentando en todos los concellos, yo no entiendo cómo no le causa sonrojo a los representantes del BNG. Porque ese punto segundo es instar ao Goberno do Estado a facer efectiva de xeito inmediato a rebaixa das peaxes. Y nosotros estamos de acuerdo. Y no os preocupéis, no es que se hará, es que se está haciendo. ¿Y sabéis por qué se puede hacer esto? ¿Y sabéis por qué se puede hacer de manera inmediata? Pues porque el Gobierno de España consiguió aprobar los presupuestos generales del Estado, donde se destinan 63 millones de euros para la bonificación de peajes, no solo para eso, en concreto son para abaratar los peajes, suprimir la subida anual y la gratuidad de tramos, en concreto Vigo-Redondela. Y el Gobierno del Estado consiguió aprobar esos presupuestos pese a vosotros, pese al BNG, que votó en contra junto con el PP y con Vox. Es decir, a vosotros os gustaban mucho más los presupuestos de Rajoy, que se prorrogaran unos presupuestos que, de haberse prorrogados, supondrían que no se podría haber destinado ni un solo euro a esto que pedís ahora, que es que agilicen ya de manera y que rebajen ya los peajes. Sí se va a hacer, sí se va a hacer de manera inmediata, pese a vuestra oposición. El Gobierno ya ha manifestado que estima que se podrá hacer a lo largo del primer semestre, perdón, de este año. ¿Y por qué lleva unos meses? No está negociando el señor Ábalos con Rajoy. Con quien está negociando es con la concesionaria. Con una concesionaria que tiene una concesión hasta 2048 por obra y gracia del señor Aznar. Y se trata de que se realicen un acuerdo durante toda la vigencia de la concesión, no para 5 minutos. Y efectivamente, el BNG suscribió un convenio con el PSOE para el voto de investidura de Pedro Sánchez. Ese acuerdo, y lo conocerá perfectamente la representante del BNG, establecía que los costes en referencia a los peajes de la autopista correrían a cargo de los presupuestos generales del Estado. ¿Quién votó en contra de los presupuestos generales? El BNG. ¿Quién ha incumplido, por lo tanto, ese pacto? El BNG. Estamos totalmente, absolutamente de acuerdo, pero el papel, las mociones que se plasman en un papel, no hay ningún problema porque el papel todo lo aguanta. Pero obras son amores y por vuestras obras no podríamos ya no agilizar la rebaja en los peajes. No habría ningún rebaja en los peajes. Entonces, obras son amores y a ver si para la próxima cumplimos con los pactos y permitimos que los gallegos y las gallegas nos beneficiemos de lo que evidentemente esos peajes son un auténtico robo. Y vamos a votar a favor. Bueno, primeiro decir que as declaracións que está facendo Ana Rosa ahora mismo me parecen un insulto á inteligencia da xente da PEC, porque me parece que calquer persona pode entender, e calquera dos que estamos aquí tamén, que unhos orzamentos non son solamente unha partida. De feito, acabamos de aprobar uns orzamentos, eu expresei a miña opinión sobre os nosos orzamentos do Concello de Neda e estou de acordo en algunhas cousas e non estou de acordo en outras. Neste caso, me pode pesar máis o sí ou o non e eu tomo a miña decisión. Evidentemente, cos orzamentos do Estado pasa algo similar. O BNG non puido aceptar nesta ocasión, nin vai aceptar nunca, evidentemente, uns orzamentos que rebaixan a asignación para Galicia nuns cantos de miles de millóns de euros en comparación co orzamento anterior. E con isto non quere decir, e penso que é de primeiro de todo, que defendamos os orzamentos anteriores do goberno de Rajoy, evidentemente. Ademais, me parece un gasto tonto de enerxía e de explicacións tratar de explicar isto, que penso que non engañades a ninguén. Agora mesmo todo o mundo sabe que se o goberno decidiu rebaixar esas peaxes foi pola presión que exerceu o Bloque Nacionalista Galego dende o primeiro momento en que se nos pediu o apoio para esa investidura. Dimos o noso apoio a cambio dunhos beneficios para os galegos e galegas, pero non puidemos despois dar o noso apoio a uns orzamentos que castigaban a Galicia un ano máis, rebaixando a asignación ao noso país. Por lo tanto, penso que as súas posturas quedan bastante claras. Sí, puedo contestar un momento. Mesura en las contestaciones, porque no pretendo insultar a la inteligencia de nadie, pero tampoco me gusta que insulten a la mía. El bipartito 2005-2009, presidido por Touriño, ya pidió esta transferencia. Lo debe de recordar porque era un bipartito con el BNG. Sí, porque o Y por otro lado, efectivamente, los presupuestos generales del Estado son una generalidad, por supuesto. Pero el acuerdo con los peajes, en el acuerdo que tenía el BNG con el PSOE, se establecía expresamente esas bonificaciones en peajes a cargo de los presupuestos generales del Estado. Creo que no insulto a la inteligencia de nadie, sino que pretenden insultar a la nuestra, si ahora se dice que sin esos presupuestos se podría hacer igual. Simplemente. Sí, vamos a ver, nosotros estamos de acuerdo con esta moción y en el acuerdo 1 querríamos añadir a instar a la mesa del Congreso y las fuerzas políticas con representación en esta institución a aprobar definitivamente la ley de transferencia de la EP9 a Galicia en el actual periodo de sesiones, añadir con los recursos necesarios para acometer las obras pendientes, mantener las bonificaciones comprometidas y garantizar su adecuada gestión, más que nada para que la gente de Galicia no tenga que seguir pagando el mantenimiento de esta autopista. Por parte do BNG non aceptamos esa engádega que propón o representante do Partido Popular. Bueno, entendemos que na exposición de motivos está máis que claro explicado o sentido desta moción e os dous acordos que pedimos son moi concretos e son eses dous que aparecen aí. Desde o BNG estamos de acordo coa moción esta, non vamos a debatir nada máis, pero que está todo debatido, estamos a favor dela. No, perdón, no va. No me va. Sí, va. No, simplemente, al igual que la representante del BNG, nosotros también nos vamos a oponer a la enmienda, es que no le encuentro el sentido. Efectivamente, creo que es claro lo que se está pidiendo y simplemente que se apruebe definitivamente por la ley de transferencia. Creo que no necesita mayor enmienda. Procedemos á votación da enmienda. Votos a favor da enmienda? En contra? E agora procedemos á votación da moción. Votos a favor? En contra? Punto décimo, moción de Moveneda para instar ao Parlamento de Galicia e ao Goberno galego a manter e ampliar as garantías legislativas ambientais, a transparencia e o acceso á documentación pública das iniciativas empresariais galegas. Ben, isto é unha moción que nos presentamos agora porque chegou ao Concello hai unha temporada, pasaxeros aos diferentes grupos, e nos asumimos en parte porque xa no ano 2017 presentáramos unha moción en rexeitamento da Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais, que se conocía en aquel momento como a Lei de Depredación de Galicia, con aquelas proxectos de megaminería e de diversas explotacións con máis ben oscurantismo no modo de concesión das mesmas. E agora, ao chegar a nos este escrito que presenta a Coordinadora Galega por un reparto xusto dos fondos europeos, vemos que fala de dúas cousas importantes para nosotros, que son a transparencia e a participación, co cual, o aquí exposto, nos leva a presentalos aquí diante do pleno. Todo o mundo ten, e vemos que fala de que os colectivos así como dos recursos financieros dos que dispoñan para reactivar a economía neste momento. Non se pode tolerar que o actual goberno siga traizoando e hipotecando unha parte importante deste patrimonio territorial e que os inxentes recursos estos que poidan vir agora desta partida Next Generation para beneficiar só ao negocio de unhas poucas empresas, non? En detrimento do conxunto da poboación. Entonces, se insta a retirar a Lei de Simplificación Administrativa e Reactivación Económica tal como está redactada, redactar un novo texto de consenso, aprobar un novo marco normativo para unha transición enerxética xusta e democrática na que sea garantida a participación pública, a participación cidadá, a preservación de valores paisaxísticos, ambientais, sociais e culturais, instar a Xunta a artellar fórmulas de participación para que a ciudadanía a que se debe sexa quen decida que fai cos seus recursos territoriais, en que invirte estes fondos da partida Next Generation. Facer pública a composición deste suposto comité de expertos que se asesora no reparto destes fondos e ampliar de maneira que a súa composición sexa o máis representativa posible. Procurar que os investimentos destes fondos para a reactivación económica respondan a criterios reais de sustentabilidade económica, social e ambiental, sexan postos ao servicio do ben común e non das élites, simplemente, e facer pública a redacción de propostas que van ser financiadas cos fondos de reconstrucción europea e os seus expedientes, así como os criterios de selección das mesmas. Isto é o que viña redactado neste escrito presentado no Concello e que nós o presentamos como grupo. Bueno, contra esta propuesta de moción presentada por la Coordinadora Galega por un reparto xusto dos fondos europeos por parte del Grupo Socialista, mostramos nuestro total acuerdo y por lo tanto adelantamos nuestro voto favorable. Vamos a ver, la Ley de Simplificación Administrativa de Apoyo a la Reactivación Económica de Galicia ya fue aprobada. Se trata de la Ley 921 y está publicada en el NOVA 39 de 26 de febrero. Esta ley tiene como objetivo acompañar el proceso de transformación social y económico en Galicia en un contexto marcado por el COVID-19, dando asesoramiento legal a las empresas para que se puedan instalar de forma ágil en nuestro territorio con las mismas garantías jurídicas, urbanísticas y medioambientales que hasta ahora, consolidando el ecosistema empresarial galego y creando oportunidades de empleo. Se pondrán a disposición de las empresas la Oficina Reactiva Galicia, que llevará a cabo el proceso administrativo. Se reducirá el plazo de tramitación en un tercio y se dará prioridad a los proyectos que logren fondos europeos. En cuanto al marco de transición energética, la Xunta de Galicia siempre estará a favor de una transición energética justa y ordenada, sin poner en riesgo el empleo industrial. Precisamente es una de las demandas al Gobierno central debido al impacto en la comunidad de decisiones como el cierre anticipado de las centrales térmicas de carbón o la falta de un precio competitivo para la industria electrointensiva, cuya regulación básica de este sector pertenece a la Administración del Estado. En cuanto al comité de expertos, sus nombres y los informes propuestas para afrontar la crisis provocada por el COVID son públicos. Hay una página en la Consellería de Facenda en la que se puede consultar todo lo que se quiera. Además, en septiembre de 2020 ya se creó una comisión especial de reactivación económica, social y cultural en el Parlamento de Galicia, que es el máximo órgano representativo de la sociedad gallega, para acordar medidas frente a la pandemia. En la actualidad, los grupos parlamentarios están elaborando el proyecto de dictamen. En cuanto al reparto de fondos Next Generation, es el Gobierno central el que está gestionando estos fondos europeos y haciéndolo además a espaldas de las comunidades autónomas. De hecho, ya sabemos el dictamen del Consejo de Estado sobre el Real Decreto, lo cual ya advertimos en Galicia ya hace meses. De hecho, la propuesta del Gobierno puede generar una enorme arbitrariedad en el reparto de estos fondos, debido a la opacidad y la falta de participación en el proceso, como en la distribución de fondos a las comunidades, que al no ser negociadas penalizó y marginó a Galicia, por no basarse en criterios transparentes y objetivos. De los 10.000 millones primeros que se asignan a Galicia, Apenas recibe el 4,4% del total, 441 millones. Para la presentación de propuestas está a disposición de los interesados información en Internet y en la que incluye normativa y manifestaciones de intereses que publican los ministerios para identificar proyectos solventes que sean susceptibles de financiación. También los interesados en presentar propuestas pueden hacerlo a través del email nextgeneration.galicia@xunta.gal. Y por último, el plazo de los Estados miembros de la Unión Europea para enviar una propuesta a la Comisión Europea es hasta finales de abril para su evaluación, con lo que los primeros pagos serán a principios de verano. Cristina. Bueno, por a nosa parte, dúas cuestións. Inda podendo estar de acordo coa maioría dos puntos que aparecen nesta moción, bueno, decir dúas cousas. Por un lado, que o BNG ten a súa propia estrategia en canto ao destino deses fondos europeos. Esa estrategia está recollida nun programa que se presentou no Parlamento Galego que se chama Galicia Next, que podes consultar, calquera de vosotros, témolo na nosa página web, e que recolle estes puntos que aparecen aquí e moitísimos máis que afectan a todos os eidos de todos sociais e demais ámbitos do noso país. Ademais, por outra banda, non podemos tampouco apoiar unha moción que, bueno, que se presenta con nome, pero que evidentemente carece de apelidos. Bueno, penso que hai que ir coa verdade por diante e, bueno, se chega cunha simple búsqueda en internet, pois, para atopar, entre outras organizacións, esta moción que se nos presenta como Coordinadora Galega por un reparto xusto nos fondos europeos, pois detrás tamén está, pois, un partido político como pode ser a Nova ou como pode ser Compostela Aberta. Por lo tanto, non entendo por qué se ten que disfrazar un nome dunha coordinadora podendo presentala, pois, como un partido político, que todos temos legitimidade para facelo. Por lo tanto, por esas dúas cuestións e porque ademais temos a nosa propia estrategia e o noso propio programa de destino para eses fondos europeos, non imos apoiar esta moción. Ben, vou respostar aquí a miña compañera do Grupo Mixto, que dice que nós non temos nada que ver con esas dúas formacións que acabas de nomear. Pero, bueno, consideramos que isto continuaba co que xa presentáramos, como dixen antes, no 2017, que nos parece unha cousa razonable, co cual vamos adiante. E por respostarme un pouco a unha frase só ao que di o representante do Partido Popular, non queremos máis beneficios para uns poucos a costa de que os demais soportemos as súas consecuencias ambientais e económicas. Opoñemos a que se nos nega a participación nas tomas de decisións que nos afectan como cidadanía. Non teño nada máis que dicir. Queres contestar? Sí, que a la ciudadanía no se le está negando nada. Lo que se está haciendo es trabajar en el Parlamento, que es donde los representantes de toda la ciudadanía, no de una parte. Y ahí están representados todos los partidos políticos elegidos por la ciudadanía y ahí es donde se tiene que trabajar y donde se tiene que hacer todo el trabajo. Está debatido, procedemos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? En contra? Punto duodécimo, rogos e preguntas. Eduardo. Vamos a ver. Tengo varias. La primera es por qué no se arregla una caja de contadores de alumbrado público que hay en la Cruz del Pouso, que está en un estado penoso, que está sujetada con cuerdas a una farola y cerrada con alambre. Hace años que por parte de los concejales de oposición se pidió que se arregle y continúa sin arreglar y deteriorándose cada vez más, siendo un peligro. Las hago todas seguidas, sí. Vale, vamos a ver, sobre el parque infantil de la Coberuda, que lleva desde el verano abandonado sin mantenimiento según los vecinos, sin que los niños puedan disfrutar de su uso. También hay que preguntar por dos facturas de un importe sobre 3.000 y pico euros de retirada de árboles y corta de la Coberuda por dos empresas distintas, que ninguna es la de Parques y Jardines, entonces no sabemos si está incluida la Coberuda en este servicio. Y si no está, ¿por qué? Vale, después sobre unas marquesinas de Anca, que le llama la atención a los vecinos de Anca la colocación de una marquesina en la torre y que no se coloque ninguna en Vila de Anca, donde hay muchos más niños para coger el bus y tienen que desplazarse hasta la marquesina de Lobeira, cuando en la torre hay dos casas y tienen una marquesina a 100 metros. En esa misma zona, en 500 metros se colocaron tres contenedores y en toda la zona de Vila de Anca no hay ningún contenedor amarillo. Y por cierto, en la Coberuda sigue habiendo una marquesina del siglo pasado. Se pudo haber cambiado también, sí, pero una es del siglo pasado. Dos del siglo pasado. Pues, a mí me mandaron la foto de una de las dos. Supongo que serán iguales. Vale, respecto a la limpieza viaria, que en el centro de Neda incluso se está limpiando con una máquina de chorreo, apreciamos que es muy distinta al resto de las zonas urbanas y ya no digamos en la zona rural, como por ejemplo la entrada de la Fervenza, que es visitada por mucha gente y que están las aceras llenas de zarzales. Entonces, ¿por qué esa diferencia de limpieza viaria en unas zonas y en otras? Bueno, para la Concejalía de Tráfico, preguntar si se habló por las aceras de los Cobos, que los vecinos se siguen jugando la vida por la carretera, llevar a los niños al autobús o cuando tienen que salir a por el pan y todas estas cosas. Vale, la recogida de voluminosos. En un pleno anterior pregunté si las empresas que están haciendo las recogidas extras tienen la homologación exigida. Y después me siguen diciendo que en la zona rural siguen pasando semanas entre cada recogida, me dicen los vecinos, que nos dicen que sacan los voluminosos el día que le corresponde y que pasan semanas, por lo que nos preguntamos por qué es y también dónde se hacen las recogidas extras de voluminosos esas. Vale, después se solicitaron que se pusiesen unas bandas rugosas en el cruce de Fuentevieja que baja a Rojal y recolocar un espejo, el espejo que hay allí en el cruce, porque está muy junto, parece ser, y que las zarzas y la maleza lo cubre continuamente y tienen los vecinos que están limpiándolo. Después, ¿cuándo se van a poner en funcionamiento las instalaciones deportivas de Neda y sus actividades? Porque, bueno, ahora viene el buen tiempo y ya se permiten más actividades y entonces queremos saber si se va a activar este servicio y también si está hecho el protocolo, porque se comentó que estaría listo a lo largo de enero y estamos casi en abril y todavía no sabemos si está listo o no. Después observamos también que la factura de limpieza de contenedores se incrementó casi en 2.000 euros. Entonces queremos saber el motivo de semejante subida. Nada más. Muchas gracias, Eduardo. Efectivamente, esa caja de contadores está pedida por parte de la empresa que quedó instalada ya hace tiempo y estamos todos los días y por tanto hay que tomar medidas porque lleva un tiempo ahí de una vez por todas. El tema de la cobertura no está admitida en la limpieza diaria, porque era un... porque era un local cedido a la asociación. Cuando se hizo la redacción, pues llegaba donde llegaba el presupuesto y pasó al Concello. Por lo tanto, ahí tendríamos que buscar la forma, incluso se habla de eso, no estamos hablando, pero tenemos que tener los informes de intervención en Secretaría para licitar ese servicio ou cederlo a outra entidade, porque realmente aí durante el invierno ese parque infantil siempre estaba cerrado porque estaba cerrada la asociación, solamente habría los 3 meses de verano. Y en base a eso, y en base a que en la anterior temporada del año 2019, aquel temporal donde cayeron aquellos cipreses, rompieron la columna, que fue un peligro terrible, y que volvió a repetirse en el último temporal, pues fue diciembre o enero, pues decidimos de una vez por todas, que ya se había hablado con la asociación de que cortaran esos árboles porque era un peligro, porque con los temporales el ciprés parte, y entonces lo que hicimos es por seguridad, nada más fue por ese tema. Y claro, nos se calaron, es un coste importante, pero lo teníamos pegado a la carretera, no respetaba el propio Concello la distancia de prevención de incendios, pero que era más grave, podía producir un daño en un momento determinado. La marquesina de Vilaranca sí que no tenía yo constancia de ese tema, no teníamos constancia, sí teníamos constancia de la Cobreruda, que hay dos, pero sí tomamos nota de ese tema, incluso donde después tomamos nota, claro, así contestamos a todos y no teníamos constancia, por lo tanto, aquí si algún sitio se dejó, pues hay que pedir disculpas. Tenemos constancia donde hay niños, en Anga se pusieron dos, se pusieron en San Pedro, que se había quitado en su momento por parte del anterior concejal por algún motivo, porque pues, se retiraría por alguna circunstancia, se recolocó allí, se recolocó en esa zona, pero podemos poner más, y en la Coberuda estamos pendientes, porque hay dos, subiendo hacia la Coberuda hay dos que son muy antiguas, que donde haya niños y haya utilidad, pues hay que reponerlas. Los contenedores lo miraremos, y la licitación de la limpieza de las aceras de los Cobos, los Cobos ahí se nos escapa, ahí tenemos que mirar exactamente qué es lo que tenemos, pues es una carretera autonómica y por lo tanto ahí hay que revisar, pero si realmente ahí habría que hacer una actuación importante porque hay cunetas grandes y hay que contar con la autorización de carreteras. Los voluminosos, bueno, pues, en principio, cuando se están recogiendo puntualmente por parte de la empresa que tiene la concesión, y cuando hay, porque hay vertidos extraordinarios que nos aparecen a este ayuntamiento de todos. El otro día, pues el Partido de Narón denunciaba unos en el polígono del Río Pozo, por lo tanto hay que retirarlos y los retiramos, tan pronto tenemos constancia de él, pues si no es esa semana, en la semana siguiente, en principio no tiene por qué haber más de 2 semanas, ni una, excepto que se nos pasa, que puede suceder, ¿eh? Las bandas rugosas sí están igual que el otro lado, tenemos que Con respecto a las bandas, perdona, las bandas no espejos es una cosa que quedó pendiente del año pasado, no pudimos meter un presupuesto, entonces ahora la aprobación de este nuevo presupuesto, pero ya va incluido. Vamos a contestar yo por todos, para que no, porque si no, para que no haya ese diálogo y después se coordina. Por eso la voy a hacer también alguna comisión informativa para explicar estos temas muy puntuales que se hagan para explicar estas preguntas, porque hay más zonas y que en esa modificación de crédito hay una partida, se quiere meter una partida de cerca de 30.000 euros para esas situaciones. Y las instalaciones deportivas, cuando podamos. Ojalá pudiéramos el año pasado. Había reuniones con NEDA en julio del año pasado, después vino otra vez la segunda ola, la tercera. Os podemos adelantar que sí que está hecho y entregado el protocolo COVID, falta que lo revise el técnico municipal, que estuvo esta temporada muy liado, pero fijaros, nosotros hoy no estamos perimetrados porque cambió las normas de la Xunta. Si no hubieran cambiado, hoy estaríamos perimetrados y por lo tanto habría muchas dificultades, pero lo que queremos es que cuanto antes se comience a trabajar y los niños y los mayores puedan disfrutar del deporte. Eso lo queremos todos. Y limpieza de contenedores tenemos que revisar, pero cada vez se están poniendo más contenedores en más zonas y seguramente obedece a esa Tenemos muchos más contenedores y eso es un tema que, bueno, pues, que puede ser esa situación. Con todo lo voy a revisar, lo vamos a revisar también, pero se basa en eso. Sí. Ah, Roberto. Sobre la marquesina de Anca, que a xente se queixa porque non é normal que en 500 metros, que os medí eu, que haiba tres marquesinas e tres contenedores amarillos. En a zona de Vila de Anca, arriba de todo, que hai 13 ou 14 casas, non hai un contenedor amarillo, non hai unha marquesina. E din, coño, poñen unha na torre pa dúas casas. Unha maiores, que ali nunca houbo marquesina. Acabades de poñer ora unha, as últimas que puxeron, poñedes, e arriba na torre que se teñen que desplazar os que non se desplazan, que os coches, o transporte escolar, collen un cruce que vai a Galanos. Están a 20 metros que temos ali. Poñer unha piscina nova ali, e eso, se houbera, poñer unha baños non hai problema, pero eu non entendo isto. 500 metros, tres contenedores amarillos e tres marquesinas. Desde a iglesia de Anca hasta a torre, tres contenedores. É increíble iso. En a vila de Anca non contenedor amarillo. Non sei, non miraches eso, quen foi que fixo eso, pero a xente non toque. E, bueno. Sobre as aceras, Gonzalo, falamos deso fai dous, bueno, eu xa cando estaba Toniño con na primeira legislatura, que é un sitio peligroso aquelo, que non hai arcén, parada escolar, coñen os cativos ali 5 ou 6 cativos o autobús, van pola carretera, ali, podedes mirar que non hai arcén nin polo lado dereito nin polo lado izquierdo. Se che comentou aquí fai 2 anos, dixo que ibas mirar, non sei se que mirar, a policía local, Toniño tamén cando estaba dixo que ia fora a mirar, pero a cousa está sin facer. Non sei se Non me acordo. Moitas gracias, Roberto. Sí, sei onde baixa, porque baixa os nenos onde era da zona de Pedrós, baixan hacia ali, baixan pola zona dereita, e eso se vai trasladar a carreteras, pero ese tema non sabíamos, non éramos conscientes, por lo menos non tiña constancia, pero bueno, se toma nota deses temas e no outro lado tamén, donde se poida, decir, donde falta alguma marquesina se va a poñer, o que se está pretendendo é poñer todas as marquesinas en todos lados, donde temos a demanda e donde pues, eu personalmente, e eu creo que ningún dos compañeros do equipo de goberno sabía desa de Viladanca, pero tomamos nota do lugar. Creo que hai unha a pasar a casa de Adrián á esquerda, pero bueno, miramos e recolocámoslo e eso facemos unha comisión informativa despois, pero bueno, se toma nota para cambiar, pero bueno, pues a mellor é cambiar e é máis fácil, pero bueno, se agradece e isto en comisións informativas facemos. Moitas gracias. Bueno, teño un par de preguntas. A primeira é sobre o local que está ocupando na Toreleira a empresa Bollasar, a empresa que leva a servicio de axuda no fogar. Creo recordar que tiña o uso gratuito do local durante un ano, mentres non, para facilitarlle as cousas ao principio e tal e cual. Supoño que non sei se sigue ali ou como está esa situación. En segundo lugar, aparece unha partida nos orzamentos que se acaban de aprobar para preguntar, porque non sei exactamente como está agora mesmo. De feito, falei con Sonia, pero non me quedou moi claro. Aparece unha partida de salario de persoal da oficina de rehabilitación de 34.000 euros, e, bueno, o que si teño entendido é que agora eso o leva Fran, pero me parece que antes, se acudías á oficina de rehabilitación, facíanse tamén o proxecto ou parte de, pero agora eso non se está facendo, entón, bueno, saber como está funcionando eso agora mesmo. Logo, en canto á limpeza viaria, da que falaba Eduardo, sí que é certo que a raíz do anterior pleno, cando eu dixen que as aceras aquí nesta zona estaban nun aspecto deplorable, teño que decir que siguen igual, non sei por onde anduvo paseando ele, pero siguen igual. Sí que é certo que houve un pequeno experimento a modo de proba, supoño, non o sei, de unha máquina de presión que se limpou algunha acera, pero penso que non todas, penso, Bueno, preguntar que se vai facer con ese tema. E logo, para rematar, bueno, isto é para Eduardo, perdona, que me dixe a ti, pero que me doeron os oídos. Entendo que o lugar ao que te referías da Vila de Anca era Fontevella e non Fuentevieja, nada máis. Gracias, Cristina. Tema Vilasar, creo que sí, non sabemos, pero revisamos ese tema. Sigue allí. Sigue allí, pero temos que mirar ese tema, esa situación, a ver que está. Por lo tanto, se vai revisar en limpieza ya, rehabilitación, oficina, os 34.000 euros que aparece, creo que me perdona porque estaba aí preguntando a que se refería, e iso é porque contablemente tanto Verónica como Marisé empezaron a traballar apoyando a oficina de rehabilitación e que contablemente os seus salarios se extraen desa partida, é dicir, por esa situación. Nas aceras se limparon algunhas, a ver se temos personal, e en concreto que se limpiou foi porque caeu unha persona, resbalou e caeu, e por lo tanto creemos que si se dá esa circunstancia, de un día para outro hai que facelo, ou no momento se se pode, para evitar maiores. Temos que facer un plan para todo o Concello, mellorar esas aceras, porque algunha delas realmente dan pena os recursos e ojalá nos deixaran utilizar todos os remanentes que temos. Na limpeza viaria, nos explica. Bueno, pues, que se está facendo. Moitas gracias, Cristina. Solamente se coido, que o tema de oficina de rehabilitación, a ver, agora eses traballos os asume Fran, pero non se fai o proxecto, porque antes sí que se facía, non? A oficina de rehabilitación cando estábamos os técnicos. As memorias, se facían as memorias. As memorias se facían, eh? Ben, empezando pola reducción esta no límite da separación para construcción na beira das estradas, saber en que afecta isto os informes negativos sobre o Peixón que hai por parte de esas demarcacións e se se avanzou algo no mesmo, ou se isto implica que se trata de avanzar algo máis no mesmo, non? Con respecto a unha pregunta que acaba de facer Eduardo, que non lle contestache, hai unha empresa das que fan recollida de voluminosos, eu me vou dedicar, que non figura de alta no CENAI para esos traballos que está realizando. Non figura de alta ou non figuraba de alta no antigo SIRGA como transportista de residuos. E agora no rexistro de producción e xestión de residuos tampouco está dado de alta. Quero saber se o Concello que responsabilidade ten no caso de que esta empresa nun momento dado sexa parado pola Guardia Civil ou por algún organismo autonómico. Seguindo con temas que afectan ou relacionados un pouco co plan de urbanismo, nunha das actas de Xunta de Goberno de febreiro aparece unha adenda para a modificación de acordos para a rexeneración e renovación urbanas, co cual se fai un aumento no prazo hasta 2022, no? No prazo para estas actuacións. Saber se en algún momento, ademais de aquí da Rúa Real, se van meter outras áreas na zona de rehabilitación, que como reconoceu o arquitecto, hai varias delas que se poderían incluir no Concello. Un tema que saleu antes referente aos recoñecimentos extrajudicial de créditos, como eu vos decía, aparecen no número 1 unhas cantidades en pagos a la Voz de Galicia, en publicidade Concello de Neda, Vivir en Neda, máis estas dúas que aparecen no recoñecemento que acabamos de aprobar hoxe, que suman 5.200 euros. Isto solo... A que, perdón. A que, perdón. Como? A que, perdón. Nas da acta do mes de decembro que aparecen son de la Voz de Galicia e Voz de Galicia Radio, que suman cerca de 2.000 euros, máis os 3.600 que se lle pagaron a la COPE e a Televisión de Ferrol, suman 5.200 euros, todos co concepto publicidade Concello Vivir en Neda. Cando se fai un gasto un Concello, en calquera outra administración, se procura que sea eficaz e eficiente. Solo no mes de decembro hai máis de 5.000 euros en este gasto e por comprobación coa administrativa que levo o tema de padrón en este momento, 2017 5.165 habitantes, 2018 5.112 e 2020 5.023, é dicir, isto que está desenmascarando en publicidade Censa Peineda nin é eficaz, nin é eficiente, nin está conseguindo atraer ningunha xente aquí a Neda, co cual pensamos que o que enmascara ao final é outro tipo de gasto de publicidade do Concello, máis que de tratar de traer xente aquí para nada. Vemos que se volveu a salir unha das actas que se volven a solicitar no programa de subvencións para a limpieza de praias marítimas para este ano, se volve a solicitar outra vez a axuda da Diputación, este ano sube a 9.000 euros. Pedimos en varias ocasións que se nos certificara que o que vai recollido nos plegos de condicións se cumpre íntegramente. Seguimos esperando a día de hoxe esas contestacións e teño constatado que non se fixo. A recollida inicial que marca o plego de as cláusulas que rixen este contrato, a recollida inicial entre a playa do Puntal e a zona da estación do tren, non se fixo. Sin embargo, se pagou íntegramente. Non sabe se vai seguir nesta mesma dinámica. Conocemos tamén que hai unhas axudas da Xunta para a humanización de rúas mediante creación de espacios peonís e eliminación de barreiras arquitectónicas. Vaise solicitar algo desto? E despois unha pregunta unha cousa que me chama moita atención é que cando falta alguén para realizar unha comisión de delegados de área se cambia de data. Debe ser que isto es como Fuenteovejuna, todos a una. E, sin embargo, actas de xunta de goberno onde se tratan temas realmente importantes para o desenrolo da vida local, xa pode faltar un, dous membros, tenentes de alcalde, que non pasa nada, salen adiante. Entonces, quero saber esta diferencia de criterio a que responde. Gracias, Juan Carlos. No que respecta ao límite de estradas é unha petición, pasa que eso é de feito unha norma que non entrou en vigor, está a exposición pública, non sei se xa se rematou o plazo ou non, por tanto non se contemplaba na anterior sesión, pero era unha reivindicación do Concello porque había bastantes problemas, sobre todo na zona do Puntal, todo o que era a carretera autonómica, tiña unhas retranqueos de 15 metros e era un problema importante. Bueno, era algo que tamén, hai que dicirlo, xa tiña en marcha a Xunta de Galicia e, por tanto, moi benvido para o noso Concello e tamén se trasladou, unha vez que tuvemos a notificación extraoficial antes de publicada na reunión que mantuvemos co xefe provincial, o secretario e arquitecto, que era o que trasladaron desde un punto de vista técnico, tamén se trasladou á Diputación para que faga o mismo cos viales municipales. No que respecta á empresa de UPM Reditar, vamos a revisar isto. De feito, estamos mellorando a posibilidade de acceder aos datos das empresas para que en todo momento, desde o Concello, os técnicos municipais poidan acceder, pois, á situación tanto censal como, sobre todo, de estado corrente, tanto coa Axencia Tributaria, Seguridade Social e Xunta de Galicia, e, por tanto, é unha das cousas que vamos a revisar para que isto non suceda e para que se sucedeu que non volva a suceder. Si, aquí o que se fixo foi un traslado, outra cousa. No que respecta á área de rehabilitación, vamos, se o técnico municipal di que se pode incluir outras zonas, nosotros é o que queremos, canto máis zonas podamos ampliar e, sobre todo, canto máis xente poida acceder ese tipo de axudas para a Xunta de Galicia para a rehabilitación da súa vivenda, benvido seas. Nunha campaña de empadronamento seguimos sin estar de acordo. Cando a campaña de empadronamento non solamente son o número de personas, que non un dato fixo, sino que unha relación, o sentido común, e que o tes, e o temos todos, é cantidad de personas que fallecen no noso concello e personas que se van a vivir outros concellos, que tamén sucede, respecto aos nacimentos e a personas que se veñan a vivir. E realmente temos un problema moi importante demográfico, temos moitas personas maiores, fallece moitísima xente. Se non me equivoco, o ano pasado, se non me equivoco, aproximadamente 112 fallecimentos no noso concello. Por tanto, as medidas, eu estou seguro, están dando moito resultado, son campañas de empadronamento para que a sociedade, e así o expresaban en outros concellos, que si eso de vivir a Neda, pois é positivo, que ten que estar complementado con outras zonas, outras medidas, pero que é unha das cousas positivas. Na limpieza de praias vamos a solicitar a subvención como todos os anos e se vai a revisar que se cumpla estrictamente todo o que se pon. Na subvención da Xunta de Galicia de eliminación de barreras arquitectónicas se trasladou ao técnico municipal que fixera a memoria correspondente, porque isto xa sabe máis ou menos en determinadas zonas para que se poida solicitar. E respecto á diferencia se Xunta de Goberno ou Comisión de Delegados de Área, hai que ter en conta que como os plenos ou como outros trámites urxentes, a Xunta de Goberno moitos dos datos hai que executalos ao día seguinte e, por lo tanto, moitas veces se fai así dunha forma urxente para sacar ese dato, pois, unha tramitación dunha subvención, tramitación de algún urxente, mentre que a Comisión de Delegados de Áreas, pois, un proceso que vai a máis largo plazo, por iso esa diferencia. Sí, para aclarar un par de cousas que non quedan claras aí con túas respostas. Si o das carreteras afecta algo na que é na redacción do PXOM, as actividades que distías de Facenda, eso xa se pide cando unha empresa opta a unha serie de un contrato co Concello, pero me refiero a estar de alta para facer unha actividade en concreto. Esta empresa non estaba. E o referente ao padrón, evidentemente, Eu non sei se desde o Concello se é capaz de, con estas ferramentas informáticas, saber cantas altas novas está habendo ou non. Tamén me din os datos do padrón e me dieron esta serie de datos. E despois, con respecto a este tema das sesións da Comisión de Delegados de Área, non me parece correcto que fixeches no mes de decembro de convocar esas dúas reunións extraordinarias cando 2 días antes acababades de facer outra e non tratachedes unhos asuntos que perfectamente se poderían ter tratado. Evidentemente dá que pensar outras cousas. Pero bueno, é a nosa proposta, a nosa postura, e así o organizo, así o decidimos. Moitas gracias. Os datos de padrón son, temos os datos, estos acaban este normal. Son datos que nos dan os técnicos, os datos absolutos, nos dan os técnicos, non temos, se acabou a batería, se acabou a batería, perdonad. Son datos que temos os datos absolutos, non temos os datos de altas ou baixas, de fallecimentos temos por outro lado, non os temos tampouco, son datos indirectos que nos contan, e, por tanto, son datos que vamos recabando ao largo da situación demográfica e, no outro lado, pues, tomaremos as medidas para que isto, si sucede así, que non suceda, e tomar as medidas oportunas. Moitas gracias a todos. Levantamos a sesión.